Bueno, comezamos o pleno ordinario do 27 de outubro de 2015 cos seguintes puntos do orden do día. Primeiro punto. Aprobación se procede das actas da sesión ordinaria celebrada o día 29 de setembro, extraordinaria celebrada o día 8 de outubro de 2015. Non sei se hai unanimidade. Segundo punto. Comisión de Cooperación os Concellos. Asunto número 2. Proposta en relación co escrito do alcalde do Concello de Pedrafita do Cebreiro no que solicita prórroga do prazo de execución da obra número 44 do POS de 2015 acondicionamento viario no acceso ao Centro de Saúde de Pedrafita do Cebreiro. Xa foi un tema tratado na comisión informativa. Non sei se hai unanimidade. Terceiro punto. Asunto número 3. Moción do Grupo Provincial Socialista exixindo ao Goberno da Xunta de Galicia un novo reparto dos orzamentos para o ano 2016 con fin de non discriminar a provincia de Lugo. Ten a palabra o voceiro do Grupo Socialista, Álvaro Santos. 6 minutos. Moi ben, moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos e a todas. En relación a esta moción que ven de presentar días atrás o Partido Socialista, dicir que no mes de outubro o presidente da Xunta presentou un reparto orzamentario para a comunidade para o ano 2016. E a verdade é que leva máis de 6 anos nese posto e fixo un anuncio como se acabara de chegar, como se estuvera estreando. Nesa publireportaxe apenas fixo memoria das prácticas desenvoltas durante os anos anteriores nos que recortou nunha práctica sen mesura de medidas austericidas para agora publicitar outras que enmascaran a realidade dun orzamento puramente electoralista que xa ninguén cree. Levan 3 anos consecutivos mentindo nunhas previsións de crecemento irreais. Estiveron centrados en camuflar un incremento do gasto de 370 millóns de euros e unha disminución dos ingresos de 140 millóns de euros. Esos son máis de 500 millóns de desfase. Eses cartos Feijóo vainos a sacar da práctica tramposa de non executar as partidas de gasto incorrendo en déficit. Que máis lles dá se Bruselas lles chama atención? En definitiva, a solución trampa xa surtiu o efecto buscado. A maiores dese xogo sucio, para enmascarar o desfase de 500 millóns de euros, utilizan estimacións do PIB, do paro ou do consumo ficticias, porque despois xa o amañan con auténticos malabarismos orzamentarios para facer cadrar os números e que resulten contablemente. En fin, toda unha serie de prácticas que non amosan respeto nin polos 220.000 parados, nin polo case 30% dos traballadores con contrato temporal, nin polos 73.000 fogares cos que contamos en Galicia nos que todos os seus membros están en paro, nin tampouco amosan respeto polos mozos e as súas familias que sofren a emigración e tamén dun xeito marcado e moi pronunciado a temporalidade e a precariedade laboral. Vaya, sensibilidade coas necesidades reais, cero, solo propaganda neses orzamentos. A insensibilidade, disculpen, é tal que Feijóo incrementa o custe do seu goberno nun ano electoral nun 23% con respecto ao ano anterior. Un 23% máis de gasto no goberno que no ano 2015. O resto é a suma dunha serie de axudas electoralistas e de falsas promesas sen futuro e facilmente desmontables. Verán, por exemplo, se falamos do ámbito social, hai que dicir que as medidas propostas van dirixidas únicamente a paliar recortes que vostedes mesmos aplicaron. Para leválas a cabo farían falta un total de 1.000 millóns de euros, que non van a chegar. Non van a chegar simplemente porque non os hai. E non os hai porque, segundo os datos da Xunta de Galicia, prevén aumentar o gasto en 438 millóns de euros, de tal xeito que, aínda que fosen íntegros para funcións sociais, non cubrirían eses 1.000 millóns que constarían as medidas propostas. Outro exemplo. Para a sanidade e educación, perderon, dende que goberna Feijóo, 493 millóns de euros. Por certo,
case 70 millóns dos 139 que suben con respecto ao ano anterior, o 2015, van directamente ás arcas do grupo empresarial que construíu o Hospital de Vigo. 42 millóns son para o pago anual pola construción e 26,8, casi 27, pola privatización de servicios como lavandería, mantemento, limpeza, transporte interno, etc. E mentras para o ULA de Lugo, cero. Máis exemplos. En cultura compensan unha pequena parte do recortado cun pequeno incremento para o 2016 con cuestións como adicar máis para o Gaiás, que absorbe o 14,5% do orzamento, e menos para a compra de libros. Con todo, os case 62 millóns de euros non chegan nin á metade dos 141 que herdou Feijóo, en concreto un 56% menos que aquel ano. Os fondos para investigación e desenvolvemento están por debaixo do 2008. E tamén hai medidas estrelas como o cheque bebé, do que, ata o de agora, o único claro é que está garantizado por un ano e para os nenos e nenas nacidas nese ano electoral, no 2016. Iso fano a pesar da recomendación feita polo Sindicato de Técnicos do Ministerio de Facenda, que lles propoñía crear máis plazas en garderías e menos cheque bebé. Organización que, por certo, tamén lles advirte sobre a rebaixa do treito autonómico do IRPF e observa con certa preocupación a acta de defunción do imposto de sucesións e doazóns galego. Aínda que nós, na moción, reflexamos os datos máis relevantes para a provincia de Lugo e que todos vostedes xa coñecen, e que volven a poñer de manifesto o feito de que Feijóo discrimina negativamente unha vez máis a esta provincia, que é a única na que de novo cae o gasto por habitante e na que máis baixan os investimentos globais, e vostedes isto xa o coñecen, porque son os seus datos, só 223.000 euros para emprego, menos de 6.000 para dependencia, 11.000 para a promoción persoal das persoas maiores, 0 euros, xa o dixen antes, para os servicios reclamados para o ULA, 7,6 millóns de euros para a educación, superando só a provincia de Ourense. Resultan tamén ridículos os 3 millóns de euros da Consellería do Mar fronte aos 32,5 que lle adica ás outras dúas provincias con costa na comunidade autónoma. E xunto a todo isto, e xa remato, gustaríame poñer de manifesto un dato que a vostedes seguro lles vai a tocar a fibra sensible, dado o seu constante interés pola economía dos concellos, a súa liquidez e as inversións que neles se realizan. Porcentualmente, o maior retroceso, remato xa, acumulado correspóndelle ás transferencias a concellos, un 87% menos que no 2009, seguido da ordeación do territorio, que conta con 69% menos que nese ano. E fronte a isto, os incrementos no orzamento da Xunta están liderados pola débeda pública, que chega a 1.598 millóns de euros. Iso é un 285% máis que cando Feijóo chegou ao goberno. Por todo isto que acabo de expoñerlles, en atención ás necesidades da provincia de Lugo e a marxinación sufrida na presentación do orzamento da Xunta, pídolles o apoio para a nosa moción. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do BNG. 6 minutos, Antón Bello. Bon día. Coincidimos coa voceira do Partido Socialista no que agora ven de expoñer. Poderíamos poñer moitísimos máis agravios comparativos porque as políticas levadas a cabo polo Partido Popular hacia a provincia de Lugo desde o ano 2009 para aquí, desde a Xunta de Galicia, pois non fan máis que afondar nesa Galiza das dúas velocidades, onde condenan, desde logo, que a provincia de Lugo a unha segunda velocidade. Non hai máis que ver os orzamentos todos os anos como o eixo atlántico sale sempre beneficiado. Digo o eixo atlántico tamén con todo o respeto para as comarcas e cidades do eixo atlántico, pero creo que a provincia de Lugo merece xa dunha vez por todas unha política discriminatoria positiva polos atrasos que leva encima, máxime
cando somos unha poboación cada vez máis envellecida e onde temos un déficit en infraestructuras, sexan viarias, sexan hospitalarias, sexan de benestar social, etc. Xa digo, cada vez que saen os orzamentos da Xunta é, unha vez máis, a proba do 9 de que ao Partido Popular non lle importa nada Lugo. Como dicía antes, podíamos engadir moitas máis cousas a isto que se expuxo agora. Non hai máis que anuncios electorais do PP, só son anuncios electorais do Partido Popular en calquera das comarcas, e voume referir a unha concretamente que é a comarca da Mariña, non? A comarca da Mariña, que hai anos que perdeu o tren das infraestructuras, perdeu o tren das vías de comunicación, perdeu o tren tamén de infraestructuras sanitarias, as que me vou referir agora. Por exemplo, en tema de infraestructuras, destinan para a vía de altas prestacións, para o tramo entre San Cibrao e Viveiro, 6 millóns de euros. Pero 6 millóns de euros que, se levan a cabo, por exemplo, será un tramo que quede totalmente sin saída, non? Porque sabe moi ben o Partido Popular o que ocorriu coa variante de Viveiro, que está paralizada. E menudo papelón fixo o Partido Popular de Viveiro aí. Menudo papelón. Polo tanto, teríamos un tramiño de vía de altas prestacións, pero sin saída, porque por parte do Partido Popular non hai vontade nin de falar co Concello de Viveiro, nin de falar cos veciños e coas veciñas de Viveiro, e de solucionar un problema que creou o Partido Popular e creou no quen gobernou ali moitos anos o Partido Popular, unha persona que agora está moi lonxe de aquí, afortunadamente, non? Podíamos falar tamén da Lugo 124, a estrada que vai a conectar Pastoriza, Pontenova, Río Torto e Mondoñedo coa 8, a que se consigna 250.000 euros neste ano, insuficientes. Pois todos sabemos que o anteproxecto inicial era de 4,4 millóns de euros. Ou podemos falar tamén do Hospital da Costa, porque se atendemos ao ritmo inversor que leva, podemos agardar anos e anos para ver esa inversión rematada e para ver o hospital que todas e todos queremos e non un ambulatorio que é no que sempre o quixeron convertir vostedes. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, bos días a todos. Bueno, nós entendemos que o Partido Socialista e o BNG utilizan as mantras de certos discursos tan incoherentes como a demostración fan desa incoherencia noutros ámbitos e aos que todos nos coñecemos. Cando as partidas orzamentarias da Xunta de Galicia nestes últimos anos se adaptaban lóxicamente á situación económica, decíase que había recorte no gasto e que había un gran recorte social. Populismo fácil para non afrontar a seriedade da situación. Cando a situación económica permite ampliar e mellorar esa situación nunha Galicia que sigue, gracias ao Goberno da Xunta de Galicia, sendo unha das comunidades máis solventes que existen, dícese que son irreais e que crean déficit. Hombre, sobre déficit, sobre paro e sobre despilfarro, quizá os socialistas non sexan os máis preparados para falar despois da situación da xestión que levaron a cabo durante moitos anos en todos os estamentos onde estiveron. A provincia de Lugo non é discriminada por a Xunta de Galicia, senón todo o contrario. A provincia de Lugo é a gran beneficiada pola aposta forte do Goberno da Xunta de Galicia con respecto ao conxunto da comunidade autónoma. 725 euros por habitante, máis da metade, máis do 50% do resto das provincias atlánticas. Onde está esa discriminación? O problema é que os números non son opinións. As opinións son, xa o estamos vendo todos os días, moi susceptibles de interpretación e cada día hasta cambian por parte de algúns. Pero os números non. 725 euros por habitante. A maior de Galicia. Un investimento medio do 14% con respecto ao ano pasado de incremento. Un gasto social que aumenta en máis de 300 millóns, unha rebaixa impositiva. Unha rebaixa impositiva que además ten especial influencia en Lugo, dado que se ten en conta o seu carácter rural e precisamente por eso os impostos do ámbito agrario sufren unha merma ou prácticamente unha desaparición. As infraestructuras en Lugo son porcentualmente as máis importantes que se fai en Galicia. Máis de 6 millóns de euros po corredor rápido da costa norte, máis de 3 millóns de euros po corredor rápido Sarria
Sarria Monforte. Eses 250.000 euros que se falaba con respecto da carretera entre Río Torto e Vilamiá, que hai que sumar o millón que xa se leva realizado en inversión en esa carretera con respecto a esa mesma infraestructura. Accesos ao porto de Burela, máis de 400.000 euros. Ampliación do Hospital da Costa, máis de 1.800.000 euros. Auditorio de Lugo, 5,8 millóns de euros. E así, unha relativa e gran aposta por esta provincia. Polo tanto, señores, vostedes non poden falar de déficit nin de presupostos irreales. Vostedes que cando o Goberno da Xunta de Galicia leva defendendo a seriedade nos orzamentos decían que só había recortes. E agora que hai un ciclo expansivo e a Xunta de Galicia aposta por esta provincia, dicen que hai déficit. Non saben onde están nin saben o que queren. E, lóxicamente, eso é o que nos está levando a unha moción que, se non se ve, non se cree. Con estes datos, e con estes datos que además non son opinables porque son datos reais. Decir que se discrimina a provincia de Lugo é simplemente faltar á verdade. Renato. 3 minutos para o voceiro do PSOE. Moi ben, vostedes poden repetir as cousas tantas veces como queiran, pero os números son reais e son certos. Eu que lles pediría que cando dan cifras aclaren de onde as sacan, porque é moi fácil facer xogos e estrategia. Vostedes eso dáselles bastante ben, é verdade. Mire, a provincia de Lugo non é que yo digamos nós, é que a poboación é completamente sensible coa situación que sufre e a gran castigada polo goberno de Núñez Feijóo. Non só esquecida, sino castigada. Esa é a realidade. Parecemos cidadáns de segunda, ao lado de outras provincias da nosa comunidade autónoma. Mire, se tanto melloran eses orzamentos, que é certo que teñen un lixeiro incremento en determinadas cuestións con respecto á anualidade anterior, vostedes veñen a publicitar, a vender en ano electoral. Se tanto incremento teñen, gustaríame que me explicaran por que a Consellería de Emprego ten previsto investir só 200, e falo de investir, só 223.000 euros na provincia para o vindeiro ano. Unha cantidade, dende logo, estou facendo unha comparativa co que lle adican nos mesmos términos a outras provincias, moi lonxe dos 3 millóns de euros que vai a recibir a provincia da Coruña ou dos preto de 600.000 euros para a provincia de Ourense ou máis de 350.000 que recibe a de Pontevedra. Todo isto fano despois de saber que a provincia de Lugo, precisamente no pasado mes, voulles a dar o dato, foi a provincia galega na que máis se incrementou o paro. Un incremento do 2,39%, sumando xa hoxe máis de 21.000 desempregados na nosa provincia. Se tanto melloran eses orzamentos, porque vostedes lle adican dende a Consellería de Sanidade a provincia de Lugo só 2 millóns de euros, cantidade que é certo que está próxima ao 1,7 millóns de euros que lle adican a de Ourense, pero dende logo está moi lonxe dos 10 millóns de euros que vai a recibir a provincia de Coruña ou dos 4,6 que recibe a de Pontevedra. Por certo, dos servicios reclamados para ULA, nada, cero de novo. Destacan, ademais, investimentos, por exemplo, como os da Consellería do Mar, xa llo dixen na primeira intervención. Só hai 3 provincias con costa na comunidade autónoma galega. Lugo é unha delas e recibe 3 millóns de euros fronte aos 10,5 de Pontevedra ou os 22 que recibe a provincia de Coruña. E miren, con respecto aos investimentos por habitante, e son datos que vostedes mesmos dan dende a Xunta de Galicia, Lugo é a única provincia galega na que cae un 0,96% en relación ao ano 2015. Pola contra, aumenta na de Ourense, aumenta na de Pontevedra e chega a un 25% na de Coruña. Os investimentos globais soben lixeramente na de Coruña, na de Pontevedra e na de Ourense e sufren un descenso na provincia de Lugo. E, por outra banda, non hai proxectos a futuro para a provincia de Lugo no orzamento do 2016. Non os hai. Non só non é que non haxa proxectos de futuro, senón que Núñez Feijóo en todo momento ignora ou retrasa proxectos que deberían poñerse en marcha na provincia porque el mesmo os comprometeu cos nosos veciños. Non hai estación intermodal, non hai auditorio municipal de Lugo ata polo menos o ano 2019, a variante da Costa Norte tamén se vai a demorar polo menos ata o ano 2017 e reiteradamente, remato xa, anunciaban esa ampliación do Hospital da Costa que se vai a prolongar ata o ano 2018. É só unha puntualización.
No sur da provincia de Lugo, acaba de dicir vostede que lle adican a vía de alta capacidade 3 millóns de euros. Esa partida, que é a única partida significativa para a zona sur da provincia, é para pagar débedas da Xunta. Voceiro do BNG, 3 minutos. Sí, pódense retorcer as cifras o que se queira, pódense poñer cifras nos papéis, pódense poñer anuncios de prensa, pódense repetir ano tras ano anuncios de prensa, pero o que ven os veciños e as veciñas é outra cousa totalmente diferente. Mellor dito, o que non ven ou o que non dan visto de todo o que se promete. 0 euros, como se dice aquí na moción, para os servicios reclamados polo ULA, e, sin embargo, temos que escuitar ao presidente da Xunta con toda a desfachatez dicindo que para finais de ano teremos todos os servicios no ULA. Home, todos sabemos que iso é un anuncio electoral e non se pode xogar ano tras ano con anuncios electorales, por poñer un pequeno exemplo, non? Pero volvo a dicirlle ao señor García que viaxe por toda a provincia, que viaxe pola comarca do portavoz do Partido Popular de Elena Candia, que viaxe pola comarca da Mariña, non? Que lle pregunte aos veciños e ás veciñas pola vía de altas prestacións que estaba previsto para rematar no 2013, que despois dunha proposta feita pola oposición no Parlamento pleno ao que eu asistín como espectador se prorrogou para o ano 17 para poder ter disponibilidade orzamentaria, pero o ano 17 está aí. A xente que vai ao Porto de Celeiro, ao Porto de Burela, ten que pasar polas mismas estradas de hai 40 anos. Deberalles caer a cara de vergonza. Deberalles caer a cara de vergonza, porque, ademais, o problema está en Viveiro. É un problema que xenerou o Partido Popular cando tiña a alcaldía xa en Viveiro. Por iso dixen antes que, afortunadamente, a persona que orixinou ese problema xa non está na Mariña. Afortunadamente, ese alcalde do Partido Popular. Co seu beneplácito, co beneplácito de todos os alcaldes do Partido Popular. Pero faiga unha reflexión tamén os señores do Partido Popular na Mariña. Faiga unha reflexión. Lean os resultados das eleccións do 24 de maio. 3 minutos para o voceiro do Partido Popular. Miren, póñense como se poñen os orzamentos, efectivamente son cifras, non son opinións. E as cifras demostran que Lugo é a provincia con máis inversión por habitante de todo Galicia. E demostran que a Xunta de Galicia aposta por esta provincia. Mentras os socialistas de outros lados, de Coruña, de Pontevedra, se queixan precisamente da inversión en Lugo, os socialistas andaluces, os socialistas extremeños se queixan da inversión do Goberno central en Galicia, e así estamos. Pero o único certo e real é que a aposta por esta provincia é clara. E tamén demostra un pouquiño esa falacia na que están metidos desde fai tempo con este tipo de discursos tan pouco coherentes e tan pouco razoables. E, sin embargo, sí que estamos en orzamentos. As cifras están por encima das opinións e das palabras, e vostedes ben saben o valor que teñen as súas palabras. Por lo tanto, o único claro e real é que esta provincia ten unha aposta de inversión e unha aposta a ter en conta as condicións dos propios habitantes desta provincia. A dispersión, o carácter rural e os problemas que ten esta provincia co seu carácter interior, cunha vertebración en infraestructuras de todo tipo que se está a levar a cabo nun contexto difícil e que vostedes, noutras épocas de moita máis expansión económica, non foron capaces, ao mesmo tempo que sí que xeneraron ese déficit polo que agora están tan preocupados. O dixo o señor Vence fai pouco, o déficit que vai a xerar estes presupostos é importante. É dicir, o señor Vence pensa que se gasta demasiado e se invirte demasiado na provincia de Lugo. Está claro que por estes pagos o Bloque Nacionalista Galego o que diga o señor Vence non lle importa demasiado ni non ten moito en conta. Pero en todo caso, e para resumir os datos, por moito que lles doa, e o que nos doe é que lles doa. Porque o que nos doe é que lle doa ao Partido Socialista en Lugo e ao Bloque Nacionalista en Lugo que a Xunta aposte por Lugo dunha forma clara, que teña en conta as condicións de vida da nosa xente e que sexamos con máis da metade de diferencia con respecto a outras provincias, a provincia na que máis invirte. Eso sí que realmente o terían que contestar vostedes a moita xente que aínda confía en vostedes.
Para rematar, ten un minuto o voceiro do PSOE. Si falaba o voceiro do BNG das inversións na zona da Mariña, da costa, e é verdade que siguen estancadas, pero tamén no sur eu podería enumerarlles moitas delas, pero creo que estes días xa foron traballadas suficientemente. Por certo, nós non nos queixamos e estas alternativas que propoñemos aos orzamentos da Xunta de Galicia serán trasladadas polo noso grupo no Parlamento precisamente para ver se Feijóo ten a sensibilidade suficiente e as acolle no seu orzamento. E as cifras están por riba da palabra, por iso eu lle pido unha vez máis que nos diga de onde saca vostede os datos. Eu vou a falar moi claro. Si temos en conta os investimentos reais que a Xunta de Galicia asegura facer en Lugo, o gasto por habitante na nosa provincia non chega nin aos 95 euros. Dígame vostede onde saca os 100 e pico eses, 170 ou así, dos que vostede me decía. E fálolle de gasto real, as obras do Auditorio Municipal, os traballos do CEIP do Sagrado Corazón, as actuacións das Mercedes, etc. En toda a provincia son os datos que a Xunta de Galicia dá para investimentos reais. Se sumamos esas cantidades que a Xunta asegura que vai a chegar a Lugo no ano 2016 e se, polo tanto, as cremos, pois en moitos casos son traballos infinitamente comprometidos por parte do señor Feijóo e nunca executados na nosa provincia, véxase como exemplo o Hospital de Burela, o investimento real en Lugo é de 33 millóns de euros. Se o dividimos entre o número de habitantes, e vostede ten a calculadora na man, eu creo que dá alrededor dos 95 euros. Isto, sumado ao retroceso nas transferencias a concellos, debería ser máis que suficiente para que vostedes, como alcaldes que son nesta provincia, moitos de vostedes, e tamén como deputados, apoiaran esta moción na que estamos debatindo. Pero, evidentemente, os seus intereses están máis en defender a Feijóo que en traballar ao lado dos habitantes da provincia de Lugo. Ben, rematadas as intervencións, procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Cuarto punto. Moción do Grupo Provincial Socialista exixindo ao Goberno de España medidas de protección ás mulleres vítimas de violencia de xénero, así como a das fillas e fillos. En esta moción hai unha enmienda presentada polo Grupo Provincial Popular. Ten a palabra a vocera do Grupo Socialista, Sonsoles. Moitas gracias, presidente. Bos días a todos, señores deputados e demais seguidores do Pleno. Antes de nada, é obrigada a presentación das nosas máis sentidas condolencias a todas estas mulleres asasinadas ao longo dos anos, especialmente as últimas tres que morreron asesinadas en 33 horas na semana pasada. Unha delas, como ben saben, galega. Dende o ano 2003 que temos estadísticas acumuladas son casi 800 mulleres asesinadas. No que vai de ano, 39 asesinadas en España. En Galicia, 5. Sen contar as víctimas menores e outros familiares, por suposto, que increíblemente non entran nas estadísticas como víctimas de violencia de xénero. Unha sociedade decente exixe avanzar cara a unha sociedade segura e libre de violencia de xénero, que garanta unha resposta efectiva ás mulleres que sofren violencia, así como os seus fillos e fillas. Así, un ano máis, nos unimos ao chamamento da ONU de conmemorar o 25 de novembro como Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres e ratificamos o noso compromiso explícito de rexeitamento contra a violencia de xénero. Ratificamos o noso compromiso de continuar traballando ata conseguir a súa erradicación. Temos a convicción de que a tolerancia cero debe ser un valor da sociedade no seu conxunto e o noso compromiso son os nosos valores. Para o PSDG-PSOE, a igualdade entre homes e mulleres é un principio fundamental. Existe un compromiso firme que se ten demostrado sendo pioneiros na creación de marcos legais para a loita pola igualdade de xénero. A Lei Orgánica 1/2004 de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero é unha lei recoñecida e aplaudida e xa se ten consolidado como referencia internacional. Lei que o Goberno Popular non só non actualiza e amplía como llo ten requerido a ONU a través do Comité
da Convención sobre a Eliminación de todas as formas de discriminación da muller, coñecido por CEDAW, non só, como se dice, se cumplen as súas indicacións, senón que, ademais, se está desmantelando e pasando por alto. No Foro de Alcaldes e Alcaldesas en Madrid o 23 de xuño, os concellos socialistas ratificáronse en 6 compromisos adquiridos coa cidadanía, consistentes fundamentalmente en recuperar os dereitos eliminados polo Goberno Popular, sendo un deles o compromiso coa loita contra a violencia do xénero. Ao contrario que as políticas do PP, que eliminan competencias aos concellos en materia de igualdade e violencia de xénero, o Partido Socialista considera que esa competencia ten que recuperarse. Por iso, os nosos alcaldes ratifican e se comprometen en algo que todos os socialistas compartimos. A violencia de xénero é unha lacra social que hai que erradicar. As políticas de prevención e de rexeito que se apliquen deben ser contundentes. Os nosos concellos queren garantir unha rede de atención social ás mulleres en situación de violencia que lles axude a buscar alternativas para recuperar a súa vida. Este verán, na declaración do Consello Político Federal do 13 de xullo en Sevilla, volvémonos a comprometer cunha declaración na que se anunciaba que todos os nosos gobernos autonómicos priorizarán a loita contra a violencia de xénero cos orzamentos adecuados, políticas de prevención e recursos suficientes para a protección das mulleres víctimas e dos seus fillos e fillas. Este ano, ante unha cita electoral, queremos denunciar unha legislatura que termina en na que o PP, cos seus recortes e retrocesos, ten malogrado 4 anos da vida das mulleres víctimas e dos seus fillos. Como sociedade, o PP fíxonos perder moito tempo, en case todo, pero sobre todo en igualdade, todo o que non se avanza retrocédese. E o triste é que, como yo ten advertido o Comité CEDAW no recente exame de xullo, por certo, sesión bastante bochornosa por parte do Estado da Nación, leváronse a cabo políticas de retroceso no ámbito da igualdade de xénero contrarias aos compromisos adquiridos ante a ONU. Ademais das modificacións legais contrarias á igualdade, os orzamentos do PP ao longo da legislatura evidencian a escasa atención prestada polo Goberno Popular á violencia de xénero, cuestión que debería estar permanentemente na xenda política e sinalada como unha das cuestións de Estado prioritarias. En primeiro lugar, hai que repor e dotar suficientemente as partidas orzamentarias que se viñeron recortando nos últimos anos, especialmente os recursos destinados á prevención e asistencia social das vítimas de violencia de xénero, dependentes tanto das comunidades autónomas como dos servizos de proximidade dos concellos. Tamén creemos necesarios que aumenten os recursos nos servizos máis próximos, polo que é importante crear un fondo de apoio aos concellos para dar reforzo á rede de servizos públicos, impulsando o papel que desempeñan e deben seguir desempeñando os servizos sociais municipais e os centros da muller. Queremos a posta en marcha nos xulgados especializados de violencia de xénero do acompañamento xudicial personalizado para facer accesible a información ás víctimas, ás mulleres víctimas de violencia de xénero sobre o itinerario e o procedemento máis seguro no seu percorrido xudicial, desde o momento no que se ponga a denuncia até o final do proceso. Sabemos que a violencia de xénero é un fenómeno complexo, por tanto, as persoas que se enfrontan a él teñen que estar especializadas e recibir unha formación completa e rigorosa. Sabemos que existen fallos na percepción do risco e nos informes psicosociais, fallos, por certo, que, por desgracia, moitas veces terminan co asesinato dunha muller. Sabemos que en numerosas ocasións se revictimiza as víctimas, polo que é necesaria a obrigatoriedade de formación específica na materia, impartida por unha institución acreditada previamente a ocupar o seu posto, tanto dos maxistrados ao fronte do órgano xurisdiccional especializado como de abogados, forenses e equipos psicosociais que interveñan nos xulgados especializados de violencia de xénero para evitar as aberracións que se están a cometer. Ademais, é importante o establecemento de protocolos de intervención específicos para a atención integral ás mulleres que retiraron a denuncia por violencia de xénero. A educación, por suposto, é outra das nosas preocupacións. Se non rompemos o ciclo, a violencia de xénero pasará de xeración a xeración, polo que é materia deste acordo tamén o Plan Nacional de Sensibilización e Prevención da Violencia de Xénero como o Plan Integral para previr, protexer e reparar o dano a menores vítimas da violencia de xénero. E, especialmente, a incorporación ao currículo en todas as etapas educativas e a formación específica en igualdade, educación afectivo-sexual e de prevención da violencia de xénero. Por último, tal como recomendaron tanto a CEDAW como o Convenio de Estambul do Consello de Europa, estamos convencidos de que é o momento de ampliar a Lei Integral contra a violencia de xénero de maneira que estean recollidas nela todas as manifestacións da devandita violencia e non exclusivamente as que se producen en relacións de parella como ocorre neste momento.
Con respecto á moción... Vai rematando. Sí, xa remato. Solo quería informar ao Grupo Popular que non vamos a aceptar, por suposto, esta moción, porque é un manifesto, esta emenda, por suposto, esta emenda de sustitución, porque manifestar que están conformes ca situación actual. 6 minutos para o voceiro do DNG. Moi bons días a todos e a todas tamén. A violencia machista, é dicir, os menosprezos, os insultos, as ameazas, as lavazadas, as malleiras e incluso, hai que dicilo, os asasinatos de mulleres a mans dos homes é unha realidade que vivimos todos os días na nosa sociedade. Esta, a violencia machista, é unha violencia baseada no desequilibrio de poder. É unha violencia onde unha das partes exerce a dominación sobre a outra e usa precisamente esa violencia para perpetuar esta dominación, esta situación de autocrida e superioridade, incluso de propiedade. La maté porque era mía. É unha frase que perfectamente podría usar a maioría dos maltratadores. Moitas e moitos dos que estamos aquí, os que temos xa, sobre todo, uns anos, medramos nunha sociedade onde falar dos maltratos continuados que padecían moitas das nosas veciñas ou incluso, por que non dicilo, moitas mulleres do noso entorno máis achegado, era cuestión totalmente tabú. Eran asuntos dos que non se podía falar e se facía, sempre se repartía, cando menos, a responsabilidade da culpa. Nos últimos anos, algo mudou. Foron cambios moi tenues, extremadamente lentos, pero algo parece que empeza a moverse. Nas últimas décadas, a violencia machista, gracias fundamentalmente ao constante e incansável traballo dos movimentos de mulleres, empezou a deixar de ser un asunto invisível e restringido exclusivamente ao ámbito do fogar. Empezou a ser denunciado e repudiado por unha parte da sociedade. Hoxe en día, cando unha muller é asesinada pola súa parella, xa é máis difícil oír aquelo de algo faría, expresión moi utilizada anteriormente e incluso tamén utilizada para xustificar outro tipo de execrables asesinatos. Todo este cambio, a repulsa en alza da sociedade a estes crimes, foi o que provocou que a violencia machista pasase a formar parte das axendas da maioría das administracións públicas. É evidente que rematar con este problema é unha cuestión que vai durar varias décadas. Tamén creo que todas e todos os que temos claro a gravidade desta lacra sabemos que isto só se vai solucionar cunha política educativa encamañada a erradicar estes comportamentos desde os primeiros momentos da vida. Política educativa a executar tanto dende o colexio como dende o propio ámbito familiar. O problema radica que este cambio no proceso educativo tan só se producirá se os que teñen que executar están previamente educados ou convencidos nesta forma de proceder, converténdose esta cuestión nun círculo vicioso. Non se educa correctamente porque non se está convencido e non se está convencido porque non houbo a educación correcta. É aquí precisamente onde as administracións teñen que actuar, indo por diante e converténdose na avanzadilla social que rompa este círculo para poder avanzar na dirección correcta. Con este motivo, o de remover as estruturas que causan e perpetúan esta situación, na actualidade están vixentes distintas leis que pretenden prever e loitar contra a violencia de xénero, leis tanto estatais como da propia Xunta de Galicia. Despois de anos da súa aplicación, insuficiente en algúns casos, case sempre por mor da falta de recursos e orzamentos, sentimos rabia e impotencia ante o incremento dos asasinatos de mulleres e de nenas. O machismo, en todas as súas diferentes formas, segue cada vez máis presente no día a día das mulleres. Por iso, nesa liña de avanzadilla social que deben ter as administracións públicas, consideramos necesario recoñecer a importancia que supuxo dotármonos no seu momento destas leis no noso ordenamento xurídico. Do mesmo xeito, tamén queremos deixar patente a nosa condena aos recortes económicos para as políticas de igualdade que se produciron durante os últimos anos. O comportamento público de algúns gobernantes tampouco foi o máis edificante, aínda que neste caso a xeneralización pode resultar inxusta. Imos apoiar, como non pode ser de outra forma, esta moción
por todos estes motivos. Apoiámola porque calquera iniciativa encamiñada a impedir que continúe esta política de recortes cando se trate de políticas de igualdade e de intentar avanzar nas estrategias para evitar máis mortes de mulleres a mans das súas parellas, sempre vai ter o noso apoio. Apoiámola, pero iso non significa que seña completa. Dende o BNG consideramos que a esta moción lle faltaría, a parte de responsabilidade que ten tamén a Administración galega, a propia Xunta de Galicia, no pleno uso das súas competencias, que tamén ten que actuar ou dar un paso máis alá da legislación actual para intentar loitar contra esta lacra. Pero este tema, o referido á responsabilidade da Xunta de Galicia e dos propios concellos, vaimos ter moito tempo nos próximos meses para abordalo, co cal quedará para outra posterior iniciativa. Resumindo, apoiamos a moción do Partido Socialista da que estamos a falar. Seis minutos para o vocero do Partido Popular. Sí, moi ben, bons días, moitas gracias. Eu súmome, eu e o noso grupo, sumámonos ás súas primeiras palabras, señora López, palabras de apoio ás familias, ás vítimas da violencia de xénero, do ataque brutal do machismo. Incluso nos sumamos, como non, ao rechazo da violencia de xénero como manifestación clara do terrorismo contra as mulleres. Un problema social que está medrando sutilmente e máis entre a mocidade, entre a nosa mocidade. E un problema social que nos atañe a todos e a todas. Nos atañe a todos e no que todos temos que sumar esforzos para lograr combatilo e lograr erradicalo. Non se está eliminando o compromiso, como di vostede, do Partido Popular coa erradicación da violencia de xénero. Eu non vou entrar en críticas si dun partido ou doutro, porque eu penso, igual que vostedes, que é toda a sociedade de forma conxunta quen ten que levantarse contra a violencia de xénero. Toda a sociedade inclúe a cidadanía, inclúe as institucións, as administracións, a todas as administracións, aos poderes públicos e aos partidos políticos. E malo é se o facemos desta loita unha cuestión partidista. É verdad que podemos ter diferentes puntos de vista ou diferentes formas á hora de actuar ou á hora de intentar abordar este problema. Pero o certo é que estamos na mesma carreira e temos a mesma meta. E aí o importante sería facelo xuntos, colaborando e non poñéndose a trancos uns a outros, nin facendo interpretacións moi sesgadas da realidade como os que se acaban de facer aquí. Vostedes falan de recortes e falan de partidas orzamentarias insuficientes, pero non falan de que en Galicia as partidas orzamentarias en materia de violencia de xénero medraron un 118% desde que vostedes non están no Goberno da Xunta de Galicia. Os orzamentos do Estado tamén están a incrementarse. A violencia de xénero non deixa de ser importante para o Goberno de España. De feito, esta partida sube case 2 millóns con respecto ao ano 2015 e 3,4 con respecto ao ano 2014. É certo que temos que seguir incrementando as partidas porque o problema é grave e vostede o dixo tamén. É certo que temos que seguir traballando na prevención, que temos que incrementar esforzos no ámbito educativo, seguir mellorando protocolos de coordinación, de cooperación e de atención ás vítimas, porque queda moito que facer, moito que facer. Vostedes falan de fondos de apoio aos concellos e de reforzar a rede de servizos públicos contra a violencia de xénero. A Xunta acaba de sacar unhas axudas que saca todos os anos aos concellos para a promoción da igualdade, para a conciliación e a atención ás vítimas de violencia de xénero, unhas axudas que saen con unha partida de 4,6 millóns para este ano, subindo, incrementándose con respecto ao ano pasado un 35%. Polo tanto, non hai eses recortes do que vostedes falan. Este apoio aos concellos, además, nos parece importante e por eso lles propoñíamos esa emenda de sustitución, porque non só ten que apoiar aos concellos o Estado ou a Xunta de Galicia, sino as institucións que teñen unha maior capacidade de xestión e aí, claro que sí, entraría a Deputación Provincial. Eu quixera que fixeran un exercicio de seriedade, un exercicio de coherencia e de responsabilidade, aínda que deso nestes días nos teñen demostrado pouco, pero coido que este tema é suficientemente importante para que fagan ese esforzo. Por iso, eu apelo novamente á súa coherencia, se o queren recapacitar, que acepten esta emenda de sustitución que lles propoñemos e
Non estamos conformes coa situación actual, por eso, nesa emenda, instamos ao Goberno da Xunta e ao Goberno do Estado a continuar incrementando os recursos económicos para a prevención e para a loita contra a violencia de xénero. Instámolos tamén ao Goberno da Xunta e do Estado a continuar dando cumprimento á legislación existente en materia de igualdade e violencia de xénero. E instamos a esta Deputación Provincial a que elabore e poña en marcha un plan provincial de igualdade con unha partida orzamentaria para o apoio aos concellos en materia de igualdade e violencia de xénero. Hoxe teñen, se queren, unha oportunidade magnífica para decidir e para decir que esta Deputación está realmente comprometida coas mulleres, comprometida coa igualdade de oportunidades e coa loita contra a violencia de xénero. Eu, pola parte que me toca, teño que decir que no borrador que se estaba elaborando para os orzamentos do ano que entra, se estaba xa presupostando para un plan de igualdade para esta Deputación Provincial. E facemos esta emenda de sustitución porque todas as cuestións que solicitan na súa moción se están a levar a cabo. Pero se están a levar a cabo xa antes de que viñeran vostedes a instar neste pleno, no pleno desta Diputación. O Goberno de España non estaba esperando a que viñera o pleno desta Diputación a instalos a traballar contra a violencia de xénero. Teño que decir, ademais, unha Diputación ente provincial do que, dito sexa de paso, unha parte do seu Goberno non cree. E, ademais, é unha parte importante, bastante condicionante na adopción de determinadas decisións. Só temos que ver a dificultade coa que se atopan para conformar un goberno que anunciado, pero aínda non está constituído formalmente, e iso que o tiñan acordado e firmado ante notario. Ben, en definitiva, instámolos a abandonar o discurso da crítica política ás portas do Día Internacional contra a Violencia de Xénero e a bandeirar de verdade a defensa das mulleres na provincia de Lugo con feitos e non con palabras, porque, bueno, da súa palabra podémonos fiar o xusto e algúns dirían que nada. Tres minutos para a voceira do PSOE. Bueno, parece increíble que me fale de seriedade e se permita o tempo de dedicarlle a este debate a facer alusións a outros temas que non son o caso, non? Dice que non fagamos cuestións partidistas, pois logo terame que explicar a que se debe o desmantelamento, cando chegaron vostedes ao Goberno da Nación, o desmantelamento de todas as estructuras e de todos os orzamentos que había nese momento para loitar pola igualdade de xénero. E non o digo eu, díceo a ONU. E díceno 267 asociacións que firman este informe sombra para o Comité en contra da violencia de xénero, que lle recomendo que lean con detenimento porque é realmente aberrante. E tamén poden, se queren, porque está colgado na web, na página web da ONU, escoitar ese examen que se fixo en xullo. Non estamos falando do século pasado, fíxose en xullo, donde o Estado, xa non vamos falar de partidos políticos, o Estado quedou nunha situación bastante vergonzosa. E quedou porque queda demostrado que nestes últimos 4 anos están traballando por desmantelar o que se leva feito. E podelle dar un dato, xa que está dando datos. Dende o ano 2010 hasta o ano 2016, un 26% menos en prevención integral da violencia de xénero. Pasouse de 34,3 millóns de euros en 2010 a 25,2 millóns de euros no Estado español. Tendo en conta as situacións e que estamos falando de vidas, é un auténtico desastre, non? É curioso que, ademais, tendo en conta a bonanza económica que tanto están predicando, efectivamente, fan un incremento con respecto ao ano pasado, pero son incapaces de achegarse polo menos as inversións que se estaban facendo por parte dos últimos gobernos socialistas e que demostran que ao PP non lle interesa este tema. O tema da muller e o tema da igualdade de género é un tema que carece de importancia para o Partido Popular. Fálame de competencias, quérenos agora, como sempre, porque é unha cuestión típica deste Grupo Popular Provincial, pasarnos outra vez as competencias de algo que non nos corresponde. Primeiro, recorden vostedes que coa reforma da Lei de Régimen Local eliminaron as competencias ás entidades locales, as competencias en xestión de igualdade de xénero. Polo tanto,
que a Xunta de Galicia, que tamén o fai, como dixeron na moción anterior, e o Goberno da Nación se faga cargo do que se ten que facer. Podemos dicir que con respecto á financiación que o Estado aporta ás comunidades autónomas, o presuposto sube un millón de euros para as comunidades autónomas, cando as asociacións e os expertos na materia están falando de que farían falta polo menos 60 millóns de euros para poder paliar as desfeitas feitas nestes últimos anos de recortes e poñerse a traballar. Non vamos falar só do tema económico, que, por suposto, é lamentable. O que queda completamente claro é que o Estado ataca as mulleres porque non ten enfoque de xénero, o Goberno do Partido Popular con respecto ás súas políticas. O Goberno do Partido Popular ataca as mulleres prácticamente en todas as ocasións que ten. A lei do aborto, no que queda claro que considera as mulleres incapaces. A LOMCE, na que financia centros que segregan por sexos, que elimina a educación para a cidadanía, que non inclúe unha formación específica en igualdade de xénero, tal e como lle ten recomendado a ONU nesta materia, o Convenio de Estambul e a propia Declaración de Dereitos Humanos. Para o Partido Popular parece que a humanidade das mulleres non é suficiente. Trátase de eliminar estereotipos na educación, na sociedade, e vostedes agora nos veñen que a feliz idea da FP en tauromaquia e a FP en amas de casa. É o camiño correcto. Señores, penso que teñen que pararse a mirar un pouquiño máis, ter un pouco de humildade, e xa non nos fagan casos a nosotros. Fáganlle caso ás persoas expertas e ás persoas afectadas que están traballando por esta materia, que levan moito tempo falando e polo que se ve oídos sordos, porque outra das amonestacións que lle fixo a ONU ao Partido Popular, ao Goberno do Estado, é que non se ten contacto cas asociacións civís que levan sufrindo esta lacra. Vai arrebatando que estás pasando no texto. Quédame facer o comentario con respecto á xusticia. É lamentable, e aquí tamén o poden ver nos informes tanto da ONU como do informe Sombra, é lamentable a situación da xusticia con respecto á atención das mulleres que denuncian. Estamos pedindo as mulleres que denuncian e moitas veces danse conta que cometeron un grave erro, porque o maior enemigo está no estamento xudicial. Ten que rematar, estás pasando... Non digo máis. A moción que vostedes presentan é simplemente continuar e nos pensamos que hai que redoblar moitos esforzos, polo menos poñerse á altura de anos pasados. 3 minutos para o voceiro do BNG. Bueno, eu creo que non facemos ningún favor á cidadanía entrando en guerras de cifras, porque se alguén, por casualidade, lle dá por acercarse a un debate deste tipo, pois vai sair como chegou, dado que uns din unhas cifras, outros din outras, e ao final non se aclara nada. Ven sendo certo aquilo que se decía de que existen verdades, mentiras e estadísticas, e vese neste tipo de debates que ocorre eso, non? Cada un manexa as cifras como quere e ao final é a ceremonia da confusión. En todo caso, si hai cousas completamente e totalmente obxectivas. Falaba a compañeira Sonsoles de un foco de xénero do goberno ou dos gobernos. Vamos a ver, se calquer outro problema que produce ao ano 30, 40, 50, 60 mortes de persoas se enfocara con unha auténtica cuestión de Estado, este problema está resolto. Non hai tantos anos que vivimos no Estado español un problema tamén moi grave con moitos mortos ao ano e cando o Estado puxo todo o que había que poñer encima da mesa para solucionalo, felizmente solucionouse e foise rematando pouco a pouco ca lacra do terrorismo. Nos últimos anos producíanse menos mortos do que están producindo por este tema concreto da violencia de xénero. Se se actuara con esa contundencia, con esas ganas, o problema seguro que se resolvería, sin lugar a dúbidas. Outra cousa que queda moi ben dicilo cara a fora, dicilo nos micros, para captar os votos de mitad da población para logo despois ir deixando relaxarse o tema e priorizando outro tipo de cuestións antes de loitar contra a violencia de xénero. É unha cuestión de mentalidade e de vontade. Non se pode dicir que está peleando contra a violencia de xénero e ao mesmo tempo eliminar unha materia como a educación para a cidadanía que precisamente intentaba educar aos nenos e nenas como iguales e sustituíla por unha materia que dice que o mundo se creou en 7 días por un milagro divino e encima que as mulleres están ben na súa casita que non valen para certas cousas para ter fillos e facer a comida.
Sustituyen unha cousa pola outra, non hai que ser hipócritas, hai que ser sinceros. Estou seguro que moitas das mulleres do Partido Popular opinan exactamente o mesmo que a min, estou convencido, ainda que non o digan, non? Dicir, se quere loitar contra a violencia de xénero hai que facelo con todo, e non se pode andar con eufemismos nin con metáforas, hai que loitar contra ela e rematar con ela e pódese facer. Incluso é máis, o propio comportamento que temos que ter, e falo en primeira persoa incluso, as organizacións políticas. Non podemos permitir que un cargo político faga manifestacións que son completamente machistas e que non pase absolutamente nada. E durante estes últimos anos viuse que pasou con cargos públicos importantes, que fixeron manifestacións moi graves contra as mulleres e non pasou absolutamente nada. Ao contrario, ainda supoño que se vai premiar para as próximas eleccións. Non? Eu digo que temos que ser sinceros, se queremos acabar co problema, convertilo nunha cuestión de Estado, arrimar todos o ombro, porque non, todos teremos algo que facer nesta loita e rematar dunha vez con este problema que de verdad que é algo que é completamente insufrible cada vez que encendemos un telediario, cada vez que abrimos un medio de comunicación, un xornal, poder atoparnos cunha morta máis ese día nas nosas familias. Non? É algo impresionante, de verdad, que temos que actuar dunha vez por todas. 3 minutos para o vocero do Partido Popular. Ben, arrimar todo o ombro, e podería recollelo para que instar a Deputación a arrimar tamén o ombro, señor Ferreiro. Bonanza económica da que falaba vostede, señora Sonsoles, é froito do traballo serio e riguroso do Partido Popular e non de outras hazañas políticas que nos deixaron donde nos deixaron. Mire, vostedes na súa moción falan de establecer protocolos. Existen protocolos. Hai que seguir avanzando en mellorar protocolos e en establecer novos protocolos. Seguramente que sí. Vostedes na súa moción falan de activar un Plan Nacional de Sensibilización e Prevención que non foi eliminado, cambia o nome e en vez de ser Plan Nacional de Sensibilización e de Prevención é Estrategia Nacional para a Erradicación da Violencia de Xénero. Fala de incorporar ao currículum a formación específica en igualdade, fíxose a revisión e adaptación do currículum e os novos decretos para a educación educativa en primaria e en secundaria inclúen a prevención da violencia de xénero dentro da programación docente. Fala de pôr en marcha un plan integral para previr e preparar, protexer e reparar o dano dos menores vítimas da violencia de xénero recollido pola lei recente de modificación do sistema de protección á infancia e adolescencia. Fala de formación e preparación dos magistrados e do personal que traballa nos xulgados especializados en violencia de xénero e está recollido tamén nunha recente nunha recente reforma da lei do Poder Xudicial. Fala tamén de disposicións, de ampliar as disposicións preventivas, procesuais e punitivas da lei de 2004 e tamén te teño que decir que na Comisión de Igualdade do Congreso de Deputados xa se anunciou a intención de acometer a revisión desa lei. Estáse a traballar e non estaban esperando, lle repito, por vostedes. Hoxe tiñan unha oportunidade magnífica para mostrarlle ás mulleres da provincia que están a defender realmente os seus intereses e que teñen un compromiso firme contra a violencia de xénero. Non se trata de competencias, trátase de vontade e de mentalidade. Esta Deputación pode levar a cabo numerosas actuacións na liña de traballo para servir a moitos concellos da provincia de Lugo para a posta de marcha de plans de igualdade e actuacións en prevención da loita contra a violencia de xénero. Está nas súas mans, se queren, invertir os cartos nesta materia ou reservalos para outras actuacións que a larga seguramente acabarán sendo de sospeitosa rentabilidade para a cidadanía. Moitas gracias. Un minuto para finalizar o vocero do Partido Socialista. Gracias, presidente. O malo que nun minuto non me chega nada para contestarlle o que lle podería contestar a señora deputada. Non é cuestión de vontade, vostede o dice, non é cuestión de competencias, é cuestión de vontade. Pola vontade que teríamos, poñeríamonos a facer o que o Goberno da Nación e o Goberno da Xunta é incapaz de resolver, pero non son as nosas competencias, repito. Se nós somos capaces de facer todo o que usted pensa que somos capaces de facer, sin dúbida algunha, a Xunta e o Goberno da Nación tamén. Eu dígolle, bonanza económica a que vostedes se creen.
a que vostedes se creen, porque, dende logo, nadie máis se cree. O que está claro é que, se queren chegar realmente a unha bonanza económica, empecen por invertir en asuntos sociales. E este asunto, que atañe a metade da poboación, polo menos a metade da poboación do Estado de España, falle moita falta esta inversión. E estamos falando de vidas, de moitas vidas. Rajoy dixo fai pouco que neste punto que chegamos de bonanza, según eles, non quedou nadie polo camiño. E iso, concretamente, elevado este tema, é absolutamente vergonzoso e lamentable. Queda moito por facer, xa sei que estarán traballando, supoño que estarán traballando. Ahora, polo que me consta, non están traballando na dirección correcta. E eu, permítame que desconfíe moito do seu traballo cando, como se dixo xa en reiteradas ocasións aquí, o enfoque de xénero que ten o Partido Popular está demostrando ser absolutamente ficticio, absolutamente falso. E sobran, e non teño tempo de enumeralos agora, moitos casos nos que o Partido Popular se posiciona en contra da igualdade de xénero. Eu só lles digo que se efectivamente vostedes teñen voluntade por unirse ao traballo, primeiro, aproben esta moción. E segundo, e sobre todo, é moitísimo máis importante incluso que aprobar esta moción, por favor, escoiten as partes afectadas, escoiten os expertos que lles están falando alto e moi claro por todos os medios dispoñibles. Nada máis. Rematadas as intervencións, procedemos ás votacións. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobada a moción. Quinto punto. Moción do Grupo Provincial do BNG relativa á regularización catastral e á revisión da ordenanza sobre o IBE. Ten 6 minutos o voceiro do BNG, Xosé Ferreiro. Bueno, estamos aquí ante unha moción que, incluso por circunstancias da casualidade, pois está de plena actualidade en moitos concellos da nosa provincia nestes momentos. Esta moción, eu recoñezo que ten un fundamento bastante ideolóxico e fala do que é a concepción da política fiscal que debe haber nun país, que debe haber nun Estado. Nos últimos anos estivemos vivindo un proceso continuado donde, con distintas reformas, prácticamente, senón cada ano, cada 4 anos, se foi rebaixando a carga impositiva ás rendas máis altas, se foi rebaixando a carga de impostos aos multimillonarios, aos ricos, falando de forma xenérica, e ao mesmo tempo, iso que se rebaixaba a xente que máis cartos tiña, íbaselle cargando dunha forma ou doutra as clases máis populares. É unha realidade. E non vou entrar, de verdad, en ningún tipo de guerra de números porque me nego a participar na ceremonia da confusión. É unha realidade que se crearon as ICAP para que os multimillonarios puideran pagar menos impostos. É unha realidade que se foi baixando de forma continuada o imposto de sociedades, que se eliminaron prácticamente o imposto de luxo, que se baixou o IRPF en distintas ocasións para as rentas máis altas, que se fixeron amnistías fiscais para os que roubaban o fisco puideran regularizar ese diñeiro, incluso que moitas veces viña de uns ingresos completamente ilegais, e por contra, ao mesmo tempo, subiuse o IBE, páganse taxas por case todo, implántanse copagos, e, en definitiva, súbense aqueles impostos indirectos que paga exactamente o mesmo. Unha persoa, e non vamos meternos nos multimillonarios, que cobra 70.000 euros ao ano, que outra, que un parado que cobra 500 euros ao mes, se ten suerte de ter eses ingresos. O IBE, un litro de gasolina, unha barra de pan, un libro, pago exactamente igual, insisto, unha persoa sen ningún tipo de ingresos que un multimillonario. Está pagando exactamente o mesmo imposto. Aquí non se trata de que baixaran os impostos. É certo que puderon baixar para algúns impostos, pero a recaudación total seguiu a incrementarse e foi sempre a base desos impostos que pagan o mismo os millonarios que aquelas persoas que non teñen ningún tipo de ingreso. Este cambio na regulación catastral, desde o meu punto de vista, feito con nocturnidade e alevosía, vai afondar máis nesa liña.
Ten varias componentes que me parece que son completamente aberrantes, por utilizar un término, un cualificativo, eu creo que bastante xeneroso. Primeiro, é un cambio radical na forma de traballar da Administración, sin previo aviso, ademais, non? Como dicía eu, con autoridade e alevosía. A toda agora, cando había unha reforma en calquer ben inmueble, viñan os técnicos respondentes, detectábana, actualizaban o seu valor, o ano seguinte viña o valor actualizado, incluso, en algúns casos, con efecto retroactivo, se o cambio había anos que se fixera. Agora, baixo o eufemismo de unha amnistía fiscal, meten por cada inmueble que regularizan unha taxa de 60 euros. Además, métena, seña o que seña, tanto fan porque se faga unha edificación como que se poida, por exemplo, pintar a propia vivenda. Consideran que hai un cambio de valor, regularizan o valor e, aparte deso, meten unha taxa de 60 euros. Pero incluso por cuestións que no noso país son tan habituais como casetos, alpendres, pozos, calquer cuestión que poida haber ao redor da casa que polo que fose non estaba incluído, agora veñen e por cada un deles pasa por caixa, paga 60 euros e pagos porque estánche dicindo que encima te están aplicando unha amnistía fiscal. Insisto que esta taxa aplícana por cada inmoble, é moito dicir, porque chamarlle inmoble a un caseto ou chamarlle inmoble a un pozo, en fin, por cada regularización indistintamente e non por cada contribuinte. É certo que, aparte deso, o ano seguinte, aparte de pagar os 60 euros, virá o valor do inmoble correspondiente actualizado e pagarase a maiores o incremento do valor que tivera ese inmoble. E tamén é posible, que se pode facer, que incluso o fagan con efecto retroactivo e encima nos cobren 4 anos para atrás. Ante eso, nós creo que non podemos quedar impasíveis porque é un auténtico abuso, insisto, estamos aplicando unha taxa por igual, independentemente da situación de cada persoa e dunha forma completamente abusiva. O BNG propón unha serie de cuestións para intentar paliar no posible esta proposta que ven do Ministerio de Facenda. Por unha banda, dicir que o BNG sempre defendemos nas nosas posturas ou nosas propostas xenéricas que non é xusto que se pague o mesmo IBI pola primeira vivenda que polas restantes, pero tampouco estamos a falar aquí deso, co cal a proposta máis concreta vai na liña de instar ao Ministerio de Facenda a que revise esta taxa dos 60 euros cando menos en dúas cuestións. Cando as alteracións dos inmobles son dunha entidade menor, por exemplo, pintar a casa, por poñer un exemplo, que hai casos concretos con esa, ou cando un contribuinte se lle aplica a taxa a 3, a 4, a 5, a 6 cuestións distintas, co cal multiplica por esa cantidade a taxa de 60 euros. Nós pediríamos que o catastro, ou que instemos ao catastro, a cando menos esta taxa, se que houbera que aplicala, se aplicara por contribuinte e non por cada parte do inmoble o que está pagando o imposto. E a maiores deso, instar tamén aos concellos, primeiro, que informen a veciñanza, porque a desinformación é total absoluta. É absoluta. Dicía ao principio que esta reforma foi feita con total ocultismo, por así decirlo, non? Entonces, hai unha desinformación extremadamente grave na sociedade e os concellos e a administración de primeira línea, por así decirlo, e nós creemos que deberan informar dun xeito puntual de que é esta taxa e como poden facer para facer as alegacións correspondentes se fora caso. Ao mesmo tempo, dado que isto vai levar consigo un moi importante ingreso, de aumento dos ingresos para os concellos por este imposto, que incluso sin perder recaudación global se utilice na escala que pode aplicar o Concello no IBI o tipo máis baixo posible. E ao mesmo tempo, tamén que evite cobrar con efecto retroactivo estas regularizacións cando menos das entidades menores que se propón. E por último, unha cousa que nos parece moi importante, porque eu creo que todos coincidiremos que non é xusto que pague por unha casa
de IBI o mesmo imposto que paga o mesmo unha persoa con un traballo, insisto, que teñen os ingresos máis que razonables cos tempos que corren, ou unha viúva, por exemplo, que teña 600 euros de pensión, non? Ou unha familia con todos os mesmos en paro. Que se artellen mecanismos para bonificar o IBI nos concellos a esas persoas que poidan ter dificultades para pagar ese imposto. Non podemos permitir que o mes que ven o recibo do IBI haxa familias que non lles quede para comer cando cheguen os últimos días dese mes. Ten a palabra o vocero do PSOE. 6 minutos. Moitas gracias, señor presidente. Moi bons días a todos e a todas os que nos acompañan na sesión plenaria e os que nos siguen por outras canles. Pois estamos falando do dramático tema de moda, o catastrazo, a gran operación de Rajoy encomendada ao seu superministro, o señor Montoro, non? Vamos a falar de que as contas van ben, vamos a incrementar, vamos a mellorar os ingresos e vamos a facelo sacando do peto dos cidadáns, que esta é a maniobra a que o señor Rajoy e o Partido Popular nos ten acostumados dende que a finais de 2011 accederon ao goberno do Estado, non? Esa famosa carta que chega a case todos os veciños, poucos son aqueles que non lles chega, e que xa é coñecida como a Carta Negra, non? Esa carta que, como decía, parte dese goberno do Partido Popular que, entre todos en connivencia, vos facede que nós imos amañando e tamén gastamos. Así empezou a legislatura o señor Rajoy en materia fiscal, pois unha das primeiras medidas que adoptou e que afectaba a práctica totalidade dos concellos do Estado español, e moi en concreto a case todos da provincia de Lugo, cando decidiu que, porque él lo decía, se iba a subir o IBI, a contribución, en todos os ayuntamientos que tuvesen unha ponencia de valores ou unha actualización dos valores catastrais dende había anos. Non, por qué? Porque, se lembran, no principio da legislatura, o Partido Popular culpaba os concellos da situación económica, estaban superendeudados, eso era unha catástrofe, a administración central, as autonómicas, etc., non tiñan que ver. Pero, ademais, xeralizaba e falaba de todos os concellos, non diferenciaba entre os grandes e os pequenos, que son os que temos na provincia de Lugo, que non estaban para nada endeudados, salvo casos excepcionais, e que probablemente respondan a unha situación programática, nin tampouco decía que realmente a deuda dos concellos estaba no Concello de Valencia e de Madrid, porque eso poñía o Colorado, e poñía Colorado aos alcaldes que, pois, lle aportaban unha nutrida aportación de votos ao Partido Popular, non? Entón, primeiro fixo eso, vamos a subir o IBI, de media o 10%, había concellos que o 8, que o 6, pero a máis aplicada foi a do 10%. Como eso non lle chegaba e aínda non chegaban a tal, dixo, no, pero é que ademais vamos a poñelo como mínimo no 0,6%, para que todos xa teñan que telo así. E despois habilitou a ferramenta das revisións catastrais, non, que se aplican de oficio, pero que todos sabemos que moitas veces pois hai alcaldes que teñan a conveniencia. É un fácil instrumento co señor Montoro dicirlle, mira, ti faima de oficio que a culpa lévala ti, pero os ingresos xa os vou gestionando eu, non? Eso é o que pasou. E anunciano como amnistía catastral, as dúas grandes amnistías do Partido Popular en esta legislatura. Por que é o que fixo? Anunciar dúas grandes amnistías. A amnistía dos ricos, a amnistía fiscal para os evasores, para os defraudadores, e a amnistía dos pobres. En que se diferencian? Para os ricos, carta blanca, para os pobres, carta negra. O rico, que moi facilmente incorpore o seu diñeiro, e o pobre, que pague independientemente da súa condición e da súa situación. Isto é o que fixo o Partido Popular, e isto é o que é o catastrazo, baixo a amenaza de, oiga, pague usted e pague contento porque, senón, a multa que le vamos a meter es que se va a acordar de ella, non? E iso non vale, non vale. Temos que tratar de paliar esta situación. Hai moitos domicilios, moitas familias ás que lles chegan máis de unha carta, máis de unha actualización. Con eses 60 euros
que lles debe quedar claro que iso non lle solucionou o tema da contribución, o recibo ben despois, e virá coa actualización de 4 anos, de 3 anos, ou o que considere o catastro, e aí se lle aplicará non só o tipo que subiu Rajoy, senón a base impoñible, o valor catastral, que tamén se modifica e condiciona esa carta coa taxa de 60 euros. Taxa que se excusa en que é o que cobra a empresa por facer o expediente, por tramitar o expediente. Eu creo que era importante que se dixese a verdade. A empresa non cobra 60 euros por facer esa taxa. De feito, o coste que se lle imputa ou que se lle aplica está entre os 10 e os 12 euros. E o resto vai ás contas de Rajoy para poder levar adiante e xustificar esa bonanza económica da que pretende presumir e da que non é responsable el, senón colaboran todos os veciños, non? Entonces, aclaremos eso e vamos a apoiar a moción porque creemos que é sensato que se trate e que se pida de que haxa unha unidade de acto de que cando hai unha actualización, unha revisión catastral que afecta a diferentes inmobles da mesma propiedade, da mesma familia, posiblemente ubicados na mesma parcela, no mesmo entorno xeográfico, se liquide unha soa taxa, porque é o razonable. A xente extrañase porque di, oye, a min chegoume a revisión catastral da casa e a miña muller chegoulle a do garaxe, pero se están pagados, como pode ser resto? Non? Outra cuestión tamén que vai na seguinte liña da moción, que tampouco esa taxa sexa aplicable igual a todos, porque é verdade o que decía o señor Ferreiro, é a mesma para todos. Aquí estamos falando de pensionistas con pensións de 400 e pico, 500 e pico euros, que lles chegan 3 ou 4 actualizacións e a pensión vaise en elas. Hai que ter un pouco de xeito porque con afogar a xente non vamos a solucionar nada, como moito que non poidan pagar e multiplicar o problema. Tamén esa instancia aos concellos da provincia a que colaboren, a que asesoren, a que enfoquen os cidadáns a presentar delegacións, porque hai cidadáns, e sabémolo todos, sobre todo no ámbito rural, que pola súa idade, pola súa situación, non teñen a capacidade operativa necesaria para presentar eles mesmos as alegacións, o que lles implica un problema de eu facelo ou non facelo e, ademais, posiblemente, lle xere un gasto engadido para poder dar solución a isto. E, polo tanto, tamén os concellos en que na liña das súas posibilidades adapten as súas ordenanzas dentro do marco legal para tratar de paliar esta situación, porque estamos ante unha situación na que hai veciños que van pagar dentro de un ano 4 veces e 5 veces o que pagaban de IBI a toda agora. E iso creo que é importante tratar de palialo, aunque a responsabilidade está no Goberno central, remato ahora, aunque a responsabilidade está no Goberno central, tratar todos de, cando menos, xa que non se pode parar, mellorar as circunstancias nas que desenvolve este catastrazo. Ten a palabra o Partido Popular, 6 minutos. Gracias, presidente. Bueno, eu creo que hai dúas partes, non? A parte final, que foi ese discurso populista do voceiro do PSOE, na línea do que nos ten acostumbrado, grandilocuente, pero ao final nada, pero xoga con que non ten memoria. Nos fala de que ese catastrazo, pon énfasis anormal, resulta que 60 euros dice que non costa ese traballo e que o traballo está valorado entre 10 e 12. Eu recórdolle que usted foi membro dun goberno o da Diputación, que contratou cunha empresa que se chamaba Catoure, usted o sabrá moi ben, unha revisión catastral en toda a provincia, e xa lle pagaban 48 euros, é o que dice o contrato. Entón, mire, na súa línea, populismo e desdígome. Pero, bueno, como quen presenta a moción é o BNG, vou intentar a él referirme. É certo, agradezco tamén o teu tono da presentación, é certo que esta moción xa non é novedosa. Foi presentada en todos os concellos e en todos os concellos, de alguna maneira, vos dixeron o mesmo, gobernar a quen gobernara. É dicir, hai unha parte da moción que pode ser aceptada e nos vamos a estar nesa línea e hai outra parte que interfiere frontalmente no que é a autonomía dos concellos.
Eu lembro, en un pleno anterior ou dos plenos anteriores, que fixeche aquí pois, unha especie dun propósito de enmienda e facías unha declaración donde viñas a dicir que non creías nas diputacións, que eran unhas administracións democráticas e que, de alguma maneira, quería reforzar o papel dos concellos. Claro, non se entende que queira reforzar o papel dos concellos e, ao mesmo tempo, presentes unha moción donde lle digas desde a Diputación canto teñen que cobrar e como teñen que cobrar. Por tanto, eu creo que ese terceiro punto está, de alguna maneira, máis alá das competencias da Diputación. Eu creo que os concellos son entes soberanos que teñen a capacidade de decidir o que crean conveniente, que teñen os seus presupostos, que teñen as súas economías, que teñen as súas previsións de ingresos e cada un fará o que crea conveniente. Decir que este catastrazo, é dicir, o que ven a facer é o que tiñamos que facer todos e cada un dos ciudadanos da provincia, que cando facemos unha obra, cando facemos unha construción, cando facemos unha casa, é dala de alta. É dicir, é facer o noso proxecto, ir ao noso concello, presentar o noso proxecto, pagar as tasas e facelo. Pero a realidade é que non o facemos, ou moito non o fan. Pero o que non pode ser nunca é que quen incumple teña máis ventaxas que quen cumple. É dicir, é o agravio comparativo. Se eu fixen a miña casa, presentei o meu proxecto e paguei as miñas tasas, estou pagando o meu IBI, o que non pode ser é que o veciño de enfrente que se saltou todo ese proceso a torera lle veña gratuito. Eu non sei no caso do voso concello, que creo que tamén, pero desde logo no meu e na inmensa maioría dos concellos da provincia, os veciños o que están é cunha ansia, cun deseo de poder regularizar as súas construcións. E, por lo tanto, cando ven unha empresa que, ademais, se dá a garantía de que ven desde un organismo nacional do Ministerio e nos afecta a todas as administracións, porque a Diputación recaude ese imposto, os concellos son os que perciben unha moi boa parte dese ingreso. Por lo tanto, o que queremos cando estamos nunha situación, digamos que irregular, é regularizar as nosas construcións. Por lo tanto, en esa parte nos vamos a estar de acordo ca moción, porque creo que é importante, e co punto 1 podemos estar de acordo en canto a que afecten alteracións dunha entidade menor nos inmuebles. Efectivamente, creemos que 60 euros se poden moderar e non é o mismo para unha construción, digamos que con un grado de dificultad alto, como pode ser unha nave, unha casa, pois que para un alpendre de menor entidade, e aí nos vas a ter. En canto a que o mesmo suxeito pasivo sexa obxecto de distintos expedientes, aí non vamos estar de acordo. Mira, se un señor resulta que ten capacidade de poder facer moitas obras e facer moitas construcións, cando menos que pague, que tribute como os demais. E, por tanto, non parece lóxico que quen incumple e fai unha casa aquí, outra casa ali, unha nave no outro lado, non cumpla. Si vamos a estar de acordo nesas pequenas construcións que citábades, que tampouco van a tributar, como decías ti, pozos e demais, porque catastro aquelas construcións que estean por debaixo de 24 metros, non as vai, si as vai a catastrar para ter unha situación, para ter unha foto fixa de cal é a situación constructiva na provincia, pero non van a entrar a tributar. En cuyo caso, cada concello despois terá a súa capacidade de poder aplicar os índices correctores que crea conveniente. Tamén vamos estar de acordo co punto 2. Creo que é moi importante que os concellos cumplamos con esa función importante de asesorar a veciñanza, de dicirlle como están as cousas e, por tanto, de informarlle de que vai isto. De que é unha oportunidade que poden aproveitar para, de un xeito rápido e barato, poder regularizar. Pero, co punto 3, non podemos estar de acordo. Mira, eu lembro que este catastrazo que ten que estar en vigor a 31 de diciembre de 2016 son os propios concellos, os do PSOE, os do PP e os do BNG, os que lle solicitaron a propia Dirección Xeral de Catastro que se fixera. Eu teño aquí as solicitudes de dous concellos, nos que agora non, pero si gobernábades, como era o de Mondoñedo e o de Monforte, donde lle pedían non ser dos últimos. Están aquí as solicitudes a vosa disposición. Por tanto, eu creo que isto lle interesa aos concellos, lle interesa aos veciños e nos interesa a todos. Por tanto, vamos a intentar minimizar esa parte dos 60 euros para construcións que, digamos, que non sean dun grado dificultivo, un grado constructivo alto, pero, desde logo, o que nunca vai estar o Partido Popular de acordo é en impoñerlle desde unha administración que é concello de concellos, como é a Diputación, o que ten que facer cada concello. Os concellos son soberanos, teñen esa capacidade e, además, teñen a súa casuística e a súa problemática cada un deles. Hai concellos que, ao mellor, no seu presuposto, prevén uns ingresos que, desde logo, que non lle vai dicir ahora a Diputación é que aplica os mínimos, porque os mínimos poden ser moi mínimos, sobre todo se ten en conta que pode incluso ter condenacións hasta o 95% do imposto.
Por lo tanto, eu xa adianto o voto favorable do Grupo Popular a esta moción naqueles temas que creo que son de interés para os veciños, non naqueles temas que van en contra dos veciños ou en contra dos concellos da provincia. Gracias. Eu penso que debemos vivir en mundos distintos, porque eu non estou falando de que non haxa que regularizar, para nada, ao contrario, eu son dos que sempre defenderei que temos que pagar impostos, sobre todo aqueles que temos a sorte de poder pagarlos. Sempre defenderei, sempre, en todos os sitios. Non, eu non estou falando deso. Eu estou falando de taxas de regularización que dispoñen a casetos que están xa caídos, que xa están derruídos, a pozos, a cousas que levan feitas 200 anos. Estou falando en serio, cartas que vin eu de inmobles, de palleiras de pedra que levan, que ninguén recorda cando se fixeron. O sea, non estamos falando de alguén que ampliou a casa e estaba sin pagar o IBI por esa ampliación, que eu son o primeiro que manteño que hai que regularizalo e hai que pagar o imposto por cada un polo que ten. Se pode pagalo. Estamos falando deso, non confundamos as cousas, non? Estamos falando de cartas como vin eu personalmente en máis dun concello, non só estou falando do meu, en máis dun concello, donde se lle poñía polo pozo, polo caseto que estaba caendo, polo garaxo do coche que tiña 40 anos e por non sei que máis, eran concretamente 4 cartas que vin nun caso. Estou falando en serio, Bien. Estou falando dese tipo de cousas, non da outra regulación que eu estou de acordo en que se faga. Eu, personalmente, penso que, desde o punto de vista que se lle paga a unha empresa por expediente, a cousa xa non vai ir moi ben, porque o que interesa a empresa é facer expedientes e cobrar taxas, por así dicilo. Señan 60 euros ou seña os 14 ou 15 que dicía o compañeiro Álvaro. Eu, neso, a confianza que teño, cando menos, é bastante relativa cando se xoga a empresa os seus ingresos neste tipo de traballos. A autonomía dos concellos. Eu non creo que está, tal como está redactada, penso que non se está meténdose na autonomía. En todo caso, é a opinión deste pleno, deste organismo, que insta ou solicita aos concellos que fagan eso. Non é nada obligatorio, non se está impoñendo nada. Impúxose, en todo caso, nestes anos de atrás, o gravame que tiña que meter os concellos sobre o IBI, impúxose do goberno do Estado. Eso sí que era unha imposición. Aquí estamos simplemente expresando unha opinión de cal deberá ser a forma de levar isto para adiante. Eu dixen na miña exposición, ademais, creo que non pon no papel, pero se eu dixen que incluso eu entendería que un concello, dados os problemas que teñen, sobre todo aqueles concellos que son constantemente perseguidos polos orzamentos da Xunta de Galiza, que non rebaixen os seus ingresos á hora de aplicar o IBI. Eu incluso entendería que se diga, bueno, pois vamos usar o que vamos a recaudar a maiores do que recaudábamos debido a esta reforma en, primeiro, poñer o gravame máis baixo que poidamos. E, segundo, bonificar, é que é algo tan sinxelo, bonificar o IBI a aquelas familias que non poden pagalo. É que algún alcalde vai dormir tranquilo, se sabe que por pagar o IBI, porque non expropian e ademais, ou embarganlle, vai ter problemas para acabar o mes, para comprar a comida a fin de mes, para comprar os libros aos nenos, para o que sexa. É que non é xusto, é unha cuestión de xustiza. É dicir, os impostos teñen que ser progresivos e hai que pagarlos cando se poden pagar. É algo sinxelo, e insisto, estamos instando, estamos dando unha opinión. Logo, lóxicamente, os concellos van facer o que crean oportuno en función das súas circunstancias, porque é verdad que non todos teñen as mesmas condicións, co cal van a aplicar dunha maneira ou doutra. É, como diría eu, unha opinión política de a que se debería tender. Logo, cada un, lóxicamente, vai tomar isto como cree oportuno e vai facer o que queira, que o vai facer de todas formas. Pero, en todo caso, quede constancia do que pensamos aquí. Moitas gracias. Mire, señor Ernesto, ese contrato, esa acción que vostede falaba da Diputación de Lugo era unha actualización catastral que se lle ofrecía a toda a cidadanía a opción de promover de motu propio esa actualización catastral, esa revisión, que non é o mismo que esta revisión catastral
de oficio que fai o Goberno Central en un contrato moitísimo máis grande e moitísimo máis amplo. Claro que todos e cada un de nós deberíamos facelo, uns fano, outros non nos fan. Esa é a realidade que temos, é a realidade que temos que xestionar, non? Tamén, pois, os alcaldes nos seus concellos terán que xestionar esa realidade de que antes, porque non estaban dados de alta ou porque tiñan outros usos, non se pagaba polos establos, non se pagaba polos baixos das casas que tiñan uso agrario, non se pagaba polas ribeiras, etc. E agora si van a ter que pagar, non? E con unha valoración bastante alta. Será populista ou impopulista, pero é o reflexo da realidade o que eu lle estou contando a todos vostedes, non? Nós non estamos de acordo en que quen incumpla teña máis ventaxas que o que cumpla. O que estamos de acordo é que nesta situación que se estende ao longo e ancho de todo o territorio e que é común en todos os concellos, cando hai unha situación que afecta a unha persona que ten unha condición económica, social, etc., diferente de outra, se teña en conta eso, porque o que persigue, quero entender que o que se persigue é a normalización do catastro. E se é o que perseguimos, ese é o obxectivo maior, no que a Administración Central tamén se ten que implicar e ten que investir, porque o éxito é que se normalice que todos os inmobles, todas as construccións estén regularizadas. E non confundan dicindo de que a xente está ansiosa por regularizar. A xente está ansiosa por legalizar e regularizar catastralmente non legaliza urbanísticamente as construccións. Eso saben ustedes tamén como a nós. Unha cousa é a regularización catastral, que a consecuencia que ten é a aplicación da fiscalidade que lle corresponda ao inmoble, e outra cousa é a legalización urbanística, que iso vai por outro lado. É o catastro, aunque moitos... É o mismo que o da propiedade, non? Como no catastro está o meu nombre, é meu. Non, o catastro nin acredita propiedade, nin acredita a legalidade urbanística da edificación ou da construcción da que se fale. Por eso, apoiamos esta moción, para que haxa esa diferenciación, para que haxa esa imposición, ese cobro desa taxa por domicilio, se é posible, por unidade familiar, porque ao final tamén é certo que aquí casi todos son bens gananciais, e dá igual que o imputen a un que a outro, que ao final vai ao conxunto da familia. E esa invitación aos concellos de que, en función, agora mesmo, das súas posibilidades, traten, a través das súas ordenanzas fiscales, de mellorar esta situación que deriva da revisión catastral desta amnistía. 3 minutos para o voceiro do Partido Popular. Vamos a ver, brevemente. Mire, ustedes contrataron unha empresa que se chamaba Catoure, que era de Ourense, unhas altas, e non era certo que estuveran a disposición dos veciños, de, no, tú vas allí, el vecino que quiera. Mire, vou dicir literalmente como estaba. O contrato era así. Iban ao seu concello e ustedes pagabanlle desde a Diputación por alta que deran. Si daban alta dunha palleira, cobraban, a da casa cobraban. E cando chegaron, deron alta a diestro e a siniestro, como fai toda a empresa hábil, porque cobraban por alta. Mire, eu son dun concello tipo medio da provincia, e eu podo lle traer 612 altas. Este catastrazo non vai chegar a máis de 300 porque xa está feito. Entonces, se a 48 euros que usted lle pagaban masiva por contrato, se a 48 lle aplico IVA, son os 60. O que pasa que, claro, o discurso poñémolo cando queremos, según como queremos e según para quen. Bueno, eu creo que hai que ser coherentes e serios. Pero, bueno, voume referir ao propoñente da moción. É dicir, señor Ferreiro, eu creo que neste tema lle pido que faga un esforzo para poñernos de acordo. Creo que é un tema de interés que nos interesa a todos porque lles interesa aos cidadáns. E, desde logo, o Partido Popular o que interesa aos cidadáns lle interesa moito. Mire, nos propoñémoslle que retire o punto 3. Porque é certo que usted dice non lle impoño aos concellos o que teñen que facer, me faltaría máis. Os concellos son soberanos e poden facer o que estimen oportuno. E como entenderá, o que aprobe ou desaprobe esta institución, pois máis ben lles importa pouco. Pero vou dicir unha cousa, por ben dos seus alcaldes, é dicir, que non son moitos, pero téñenos, por ben dos alcaldes de todos os partidos políticos, eu creo que nin siquiera lle debemos dar unha indicación nin ruta de
Hai unha lei a que estamos todos e esa lei nos dá xa unha horquilla ahora mismo entre o 0,4 e o 0,6 e, por tanto, e en rústicos entre o 0,3 e o 0,5. Bueno, pois os concellos que son moi sabios sabrán a que teñen que ateñerse. Por tanto, eu, en aras de poder chegar a un acordo, en aras de buscar ese consenso, eu que lle pido que entenderá, usted mesmo dice que non é como unha imposición, que retire ese punto 3. Ten o noso voto favorable para o punto 2 e, en canto ao punto 1, ten o voto favorable para o que importa, e é que, de alguna maneira, que se teña unha distinción desas pequenas construcións que, efectivamente, pois entendemos que se son de moi pequena entidade, pois non sería conveniente que tributaran por lo menos do mesmo xeito. Pero non en canto a que un señor teña distintas construcións. Se ten distintas construcións, eu ojalá pudera pagar por moitas construcións que é símbolo de Casteña. Por tanto, eu creo que, enténdame, que o que lle estou a dicir é moi razonable. É un tema que, ademais, usted sabe que xa se presentou isto en todos os concellos, nos que tuveron pleno xa debatiron, e así lle foron transmitindo gobernar a quen gobernara. Unos ou outros, que era si os dous puntos iniciales e non o terceiro punto, porque interfiere na autonomía propia de cada concello. Entendame usted que usted non lle pode propoñer aos alcaldes aquí sentados, usted non lle vai dicir ao señor Martínez o que ten que facer co IBI do seu concello. O señor Martínez xa sabrá o que ten que facer. Por tanto, non creo que o señor Martínez tampouco estea por labor de votar o terceiro punto, porque entenda que el cree que é o alcalde de ali, e eu creo que tamén. Por lo tanto, ele sabrá o que ten que facer. Por lo tanto, con esa salvedad, conta con o noso voto a favor, se nos permite retirar eso. Gracias. Ben, ten a palabra o voceiro do BNG. Cando menos estou seguro que o señor Martínez, igual que calquer outro alcalde da sala, pode escoitar a miña opinión sin ningún tipo de problema. Bueno, olvidouse de dicir antes, cando falaba de que a xente está ansiosa de regularizar, que ainda non vin as colas na oficina do catastro para ir pedir as cartas antes que as mandaran. Ainda non as vin, e desde logo a miña percepción non é para nada eso. Bueno, pero vamos cinguir o que me di vostede sobre o que retire o punto 3. Bueno, primeiro agradezo que esteñan de acordo, cando menos, ou esteñan de acordo, cando menos, cunha parte, agradecese. Pero é que ese punto, que precisamente é o que ten máis contido, o que ten máis esencia ideolóxica, por decirlo de unha maneira. Explícome. Incluso podíamos pasar do primeiro apartado, pero é que o segundo apartado é algo tan básico, algo tan necesario, algo tan lóxico, algo tan entendible por calquer persoa que é imposible que o poida retirar. É dicir, como podemos explicarlle, como lle podo explicar eu a miña nai que cobra 600 euros de pensión que paga o mismo IBI que a min? É que non lle podo explicar, e ela non o entende. Como lle podo explicar a unha familia que están todos os seus membros en paro que van pagar o mismo IBI que pago eu que teño un traballo bastante decente, por certo? Como lle podo explicar? Non podo retirar baixo ningún concepto podo retirar este punto porque me parece fundamental e a esencia desta moción. Eu pediríalles, de verdad, que non se trata de obrigar nin de forzar a ninguén, que eu sei que cada concello ten as súas circunstancias, que apoien a moción para que se haya un posicionamento unánime ao respecto desta institución. Ben, unha vez rematadas as intervencións, procedemos á súa votación. Votos a favor? 12. Votos a abstencións? Abstencións? 12 en contra. Sí. Hai que repetir a votación. Votos a favor? En contra? Queda aprobada a moción por voto de calidade. Sexto punto. Moción do Grupo Provincial do BNG para declarar a provincia de Lugo como territorio libre de touradas. Ten a palabra o voceiro do BNG, Xosé Ferreira. Bueno, pues, seguimos. Bueno, antes de nada, antes de empezar o que é a defensa, que penso que vos é breve, non necesitar os 6 minutos, penso, manifestar que, neste caso, dende o BNG, facémonos eco, por así decirlo, de unha proposta que ven
de distintas asociacións do ámbito da defensa dos dereitos dos animais, concretamente da Asociación Animalista Libera, de Galiza Mellores Integradas e da Fundación Franz Weber, espero que pronunciara ben, que están a promover este tipo de iniciativas en moitos concellos e institucións, incluídas as diputacións deste país. En todo caso, dende o BNG pensamos que estamos aquí tamén para facernos eco do que a sociedade civil pensa e opina, en este caso, insisto, que nos facemos de portavoces, por así dicirlo, deste tipo de asociacións, estas que citei e outras moitas que tamén colaboran neste campo, non? A ver, son moitos os ángulos dos que se pode abordar a defensa desta postura. Calquera deles por si só sería suficiente para defendelo e para aprobar non o que aquí se solicita. En todo caso, vou empezar polo primeiro, polo que defenden este tipo de asociacións. Eu vi outro día, ocorriúseme, oindo os medios de comunicación, cando vía que se condenara a 8 meses de cárcere a unha persoa por apalear, neste caso, a un cabalo hasta matalo. Parece ser porque non lle ganou unha carreira ou algo así, non? Pois ben, condenas a unha persoa, insisto, a 8 meses de cárcere por apalear, neste caso, a un cabalo, pero logo despois, con unha hipocresía totalmente sin precedentes, algunhas administracións públicas poñen cartos de todos e de todas para financiar e promover espectáculos orientados a divertir a un grupo de persoas que van ali a velos a base de ver como se tortura durante máis de 15 minutos un animal hasta que se lle produce, a base de torturalo a morte. Paréceme que, insisto, que sendo cartos de todos e de todas, que non é moi de recibo este tipo de actuacións, máxime cando todos os estudos, ou para menos todos os informes que eu din que este tipo de espectáculos sería imposible que sobreviviran sin a aportación destes cartos públicos. Pero incluso sería imposible a súa supervivencia naqueles sitios onde sí teñen tradición, naqueles sitios do Estado español onde dende hai anos se levaban a cabo este tipo de espectáculos. Por nin siquiera neses sitios, se non se puxera diñeiro de todos e de todas, podía ser posible que se mantivera. Insisto, por unha simple cuestión de defensa dos animais, de defensa dos dereitos dos animais, de opoñerse a unha cuestión tan elemental como é a tortura aos animais, iso xa debería ser suficiente para aprobar esta proposta. Pero que hai algunha cousa máis. Esta forma de actuar, de que algunhas administracións subvencionen este tipo de espectáculos, non é para nada casual. Estou ciñíndome neste caso ao caso de Galicia. Eu, en algúns casos, cando isto se facilita desde algunhas administracións ou institucións galegas, estáse a producir un intento, eu chámolle, do españolismo máis rancio, porque non ten outro cualificativo, de introducir no noso país un espectáculo que é exclusivamente español, que nunca, xamais, tuvo ningún tipo de tradición nin afición neste país, refírome, por suposto, a Galiza, e que, ademais, vai en contra de todo o que os nosos antepasados pensaban e actuaban cos animais. Totalmente en contra. Os que somos fillos de labregos, os que convivimos con animais na nosa casa e víamos a nosos pais ou a nosos avós tratar os animais e ver agora, comparar eso, a súa tradición, a súa forma de ver, non o ganado neste caso, e comparar eso co que se fai nunha corrida de toros é completamente espeluznante. Este tipo de comportamentos, insisto que moi minoritarios, pero que existen, é unha forma máis de españolizar a cultura do noso país, é unha forma máis de anular a nosa identidade como país e como nación. Imaginemos a imaxe que podemos transmitir neste país que aspiramos a ter unha industria turística potente cando hai concellos, hai institucións que promoven este tipo de actos. Hai pouco tempo, en Castela, a porta de entrada do Camiño de Santiago foi a que dunha forma voluntaria se ofreceu para organizar un acto deste tipo, un acto aberrante deste tipo que
se negara a facelo co cambio de goberno que se produciu, neste caso, no Concello de Sarria. A imaxe, a proposta que facemos neste caso desde o BNG, insisto, facéndonos eco das propostas das asociacións de protección que traballan na protección dos dereitos animais, vai na liña de declarar a provincia de Lugo como territorio libre de teuradas e, asimismo, instar a Xunta de Galiza para que faga o mesmo en todo o espacio do noso país, da nosa nación. Ao mesmo tempo, sin ánimo de impoñer, por suposto, entre outras cousas, porque non temos capacidade, instar aos concellos da provincia que actúen da mesma maneira e declaren os seus territorios como territorios, os seus concellos como concellos libres de actos, de celebración de actos deste tipo e, por suposto, que non se aporte ni un céntimo de euro para a súa celebración. Ten a palabra o vocero do PSOE. Bueno, pois, efectivamente, asumindo que dende a Deputación de Lugo non podemos legalizar ou non legalizar ou prohibir a actividade dos toros, é evidente que compartimos a idea de que non se deben torturar animais, nin toros, nin ninguna outra clase de animal. E, por suposto, no que si nos podemos posicionar é que dende a Diputación non se van a financiar este tipo de eventos. Instamos aos concellos a que fagan o mismo, que, por suposto, eles tomarán a decisión, e tamén instamos a Xunta de Galicia a que desenvolva as iniciativas para regular as actividades nas que se poidan vejar ou torturar animales. Pensamos que é simplemente un posicionamento humano, non entendemos que se poida nadie disfrutar a base de ver sufrir a calqueira animal. Neste caso, a moción céntrase nos toros, pero, bueno, eu ampliaría a todo tipo de animales e, polo tanto, pois, evidentemente, vamos a apoiar a moción, non? No momento en que se faga un debate na Xunta de Galicia máis profundo, pois se poderán aportar e se poderán tomar as determinacións máis precisas en canto á regulación desta actividade. Pero, como Deputación, nin o fixemos dende o Goberno socialista, nin se vai a apoiar nin financieramente nin de ninguna outra maneira actividades que teñan que ver cas corridas de toros. Ben, ten a palabra o vocero do Partido Popular. 6 minutos. Moitas gracias. Bueno, nós, lóxicamente, non estamos de acordo con esta moción porque, sobre todo, confiamos na lei, que é a expresión máxima da soberanía popular e da liberdade da xente nun Estado democrático que é a que divide os actos que son legais e ilegais. Esta é unha moción totalmente sectaria e totalmente ideoloxizada, que non se axusta á realidade de Galicia e que non ten un impacto real en Galicia. En Galicia non existe efectivamente unha tradición taurina espallada de forma xenérica, senón que existen lugares onde sí existe esa tradición. Lugares que merecen todo o respeto, porque, ademais, aquí xa se falou de hipocresía, ademais demóstrase que despois, cando se gobernan eses lugares, sí se respeta esa liberdade individual que o ordenamento xurídico nos garantiza. Na provincia de Lugo, en Sarria, lévanse realizando corridas de touros desde o ano 1906, con indubidable éxito e cunha tradición que, pese a quen lle pese, se afianza cada ano que se celebran. En Sarria houbo corridas de toros con gobernos do Partido Popular, do Partido Socialista e do BNG. Pero é que, igual que en Sarria, nos demais sitios concretos, que son poucos, en Galicia, onde as hai, demóstrase que estamos ante a hipocresía do fariseísmo. En Pontevedra, prototipo de corridas de touros anuales, goberno BNG. Non só o goberno BNG, senón que subvenciona o mantemento dunha forma explícita da Plaza de Touros de Pontevedra. Non só eso, é que varios concelleiros do BNG, que nos merecen absolutamente respeto, van aos touros. Non creo que sean uns maltratadores de animales nin unhas persoas que haya que expulsar porque están exercendo a súa liberdade nun acto que é legal. A gran diferencia é que o BNG está acostumbrado a intentar impoñer desde as súas minorías as decisións das maiorías. E aquí nesta Diputación témolo claro que é así. En todo Galicia é o mesmo. O BNG en Pontevedra, o señor Lores, non proíbe as corridas de touros.
e si subvenciona o mantemento das corridas de touros. En Coruña, o goberno socialista do señor Paco Vázquez, alcalde de Coruña durante moitos anos, nunca fallou a súa cita cos touros. En Sarria pasa o mesmo. Polo tanto, ademais deso, mezclanse dúas cuestións que son totalmente independentes e que o BNG pois, mete nun mismo baúl. Por un lado, o maltrato animal. Nadie está a favor do maltrato animal. De feito, está legalmente regulado. Está, no caso de Galicia e desde o ano pasado, potencialmente agravado o maltrato animal. Pero si é certo que as corridas de touros en este país son legais e hai que respetar a lei e hai que respetar o dereito dos que exercen a súa liberdade individual dentro da lei. Os que van aos touros e lles gusta e pagan por ir, están exercendo un dereito que nadie, nin siquiera esas minorías que vostede intenta representar, pode impedir que así o fagan. Vostedes o que teñen que facer é, na medida da súa acción política, intentar cambiar a lei. Que pasa? Pois que non poden, porque representan a moito menos ciudadanos que os demais. Entón, exercemos aquí unha hipocresía absoluta. E mezclan ese maltrato, mezclan co españolismo rancio. Non sei se o señor Lores o consideran un español rancio. Non sei se o señor concelleiro do BNG que vai aos touros e que o delegado de Sanidade Animal de Pontevedra é un español rancio. Por outra parte, por moito que lles pese, non sei o que significa rancio exactamente para vostedes, pero de momento os galegos sí somos españoles e non nos avergonzamos deso. A gran maioría, polo menos. Polo tanto, estamos xa cansados dese tipo de imposicións, pero quenes somos a Diputación Provincial de Lugo para nombrar a provincia de Lugo como unha provincia en contra das touradas? En Sarria se acaba de debatir este mismo tema con esta misma tesitura e non prosperou a moción do Bloque Nacionalista Galego. Por qué? Porque os socialistas en Sarria sí recoñecen que os touros están afincados en Sarria. Presentaron esta moción no Concello de Pontevedra? Ou van expulsar do BNG o señor alcalde de Pontevedra por ser un español rancio? Ou o PSOE non son españoles rancios, ou o PSOE son nacionalistas, porque claro, o do Partido Socialista sí xa é outra divagación absoluta, porque en cada sitio dicen unha cousa, xa estamos acostumbrados. Entón, cousa distinta é tamén, pero debe caer na administración a quen lle corresponde decidir a subvención ou non directa. Nesta Diputación Provincial, no goberno da anterior presidenta, a señora Candia, non se financiou a corrida de touros de Triacastela. Sin embargo, o señor alcalde do BNG de Pontevedra dá 50.000 euros anuales para o mantemento da Plaza de Touros de Pontevedra. Entón, que estamos dicindo? A quen queremos engañar? Queremos quedar ben con todos? Queremos, cando gobernamos, facer o contrario do que decimos cando estamos na oposición? Queremos en cada sitio escoitar a quen nos quere oír? Esa é a realidade do BNG. Intentar alterar os presupostos de convivencia da maioría, cos seus escasos efectivos humanos. E aquí temos outro claro exemplo de como se fai eso, de como se alteran gobernos, de como se impoñen condicións e como poucos influyen na maioría. Pois nós desde o Partido Popular vamos a defender sempre o respeto á lei, a liberdade das persoas, o respeto á lei, a liberdade das persoas e a liberdade dos concellos donde sí existe esa tradición, dos poucos concellos onde existe esa tradición a que podan seguir a levar. E vostedes o que terán que intentar, se realmente son demócratas, é influir en cambiar a lei políticamente. Pero non o consiguen, por iso veñen con estes teatrillos. Saben por que non os consiguen? Porque non teñen apoio suficiente da xente para iso. Entón, creemos que esta moción é absolutamente sectaria, que mezcla o pretendido españolismo, que non sei o Partido Socialista se é españolista ou non, xa non o sei, co maltrato animal, que está claramente definido na lei o que é claramente sancionado. Todos estamos en contra do maltrato animal. Entón, seamos serios, respetemos a lei, respetemos a liberdade das persoas e non intentemos impoñer 2 a 12. 3 minutos para o voceiro do BNG.
Bueno, é posible que alguén pense que no BNG impoñemos as maiorías. Non sei, en todo caso, no BNG manifestamos unha postura política e executámola. Non compramos as maiorías como fixeron outros. Nunca compramos a ninguén para ter a maioría. Iso que quede claro porque parece que non todo o mundo ten a suficiente memoria. Ben, as leis. Home, tamén era legal fai uns anos que as mulleres non votaran. Tamén era legal fai uns anos que unha persoa por ter un color de piel distinto pudera ser esclavo de outra porque era blanco. Tamén era legal, A lei o dicía. A lei permitía tratar as persoas negras como ganado. Facerlles os mismos que se fai aos toros, por exemplo. Permitío a lei. Ollo, hai non tanto tempo as mulleres non podían votar porque eran mulleres. E permitío a lei. Así que non me veñen a min con disculpas do que dice a lei, que a lei está feita para cambiala. Eu manteño un cambio da lei. Se non teño maioría suficiente, pois aguántome e terei que soportalo. Pero iso non quere dicir que poida seguir pedindo o que creo donde me pareza oportuno. E cando teña a maioría suficiente, que neste caso asegúrolle que non vai tardar moito, porque a xente ten sentido común e o nivel cultural da poboación vai aumentando e vai cara a isto, e ustedes saben moi ben, pois solucionarase. Punto, nada máis, non? Que máis? Uma postura do BNG. Home, está confundindo churras con merinas, porque eu paréceme, e menos mal, que a Praza de Touros de Pontevedra sirve para bastantes máis cousas, bastante máis edificantes que para torturar toros. E dado que a praza, como calquer outro edificio, necesita un mantemento, é bastante normal que o Concello axude no mantemento, non para torturar toros, Non me diga a min que o señor Lores é partidario das touradas, porque non é certo, e non intente que quede esa mensaxe, porque non é certa. De feito, non dá ni un céntimo de euro para a organización das touradas, só faltaría, non? Logo que faga a cada un a nivel individual, alá cada un ca súa conciencia. En canto ás dúas visións que eu mantuven aquí para esta moción, xa dixen que eran formas distintas de velo, e que cada unha delas por separado era ou tiña suficiente peso para poder defendelo e para poder apoiar esa moción. Hai unha parte por un lado, e logo hai outra visión que incluso recoñezo que pode ser máis restringida, que é o que creemos algúns que se intenta facer cas touradas neste país, porque é certo que non teñen tradición, ou está moi restringido, pero se fora por algúns, meteríano, en todo o país, e incluso por decreto lei, se tuvera maioría suficiente para facelo. Eu insisto, supoño que este debate o teremos con cantidade de temas ao largo destes meses, que aquí estamos instando que é o que podemos facer. É que non podemos facer outra cousa. Todos os puntos das mocións que debatimos hoxe aquí van na mesma liña. Son cuestións que a Diputación, pola súa forma, e non vou cualificar, pola súa estatus, por así decirlo, político, non ten competencias, e todos instamos a outras administracións a que actúen na liña que nós creemos aquí, con razón ou sin ela. Con maioría ou sin maioría. Aquí fanse propostas, vótase, e o que decida a maioría vai para adiante, punto. Pero, insisto, estamos facendo ou instando, marcando unha liña política, unha liña de actuación. Logo, uns seguirán e outros non. Uns farán agora e outros farán dentro de 2, 5 ou 10 anos. Pero isto non ten futuro, e todos e todas aquí presentes sabemos que isto non vai chegar moi longe de outras cousas, porque pronto vai vir unha lei europea que non vai impedir, porque neste sentido ten bastante, vaya a redundancia, bastante máis sentido común que temos nós. Minutos para o voceiro do PSOE. Bueno, señor García, efectivamente, en 1906 as mulleres non podían votar en España. O seu discurso é de 1906. Claro que as leis hai que cambialas e que se tratará de eso. Non o vamos debatir aquí, non é eso, non estamos falando de ninguna imposición, non é a nosa causa, pero por suposto que as leis podense cambiar, e gracias que se cambiou aquela que había en 1906, senón igual eu xa non estaba hoxe aquí falando con vostede. Por suposto que hai que cambiar as leis. E por suposto que hai tradicións como aquela de que non podían votar as mulleres, que tamén hai que cambiar, e hai que evolucionar, e hai que pensar e mirar as cousas de outra maneira. Só quería añadir que, evidentemente, menos mal
que se mantén a Plaza de Toros de Pontevedra, porque só faltaría que encima se deixase caer. Cousa que, por certo, outra xente sí que fai, inda que se arroga moito a outras ideoloxías e deixando caer o patrimonio. Non mezclemos as cousas. Non estamos falando de impoñer, por suposto, cada un ca súa conciencia. Claro que é legal, porque se non o fose, non estaríamos aquí, o mellor estábamos nunha comisaría. Claro que é legal, nadie o nega. O que estamos preguntándonos moitas veces, moitas persoas, é se é moral. E iso cada un terá que facelo na súa conciencia. Ahora, eso sí, vamos a avanzar, vamos a facer política e vamos a tirar hacia un camiño. E a veces hai tradicións que con máis ou menos tempo acaban cambiando, por sorte. Nada máis. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Ponce, Morante e el Juli. Os organizadores deste ano da Feira Taurina de Pontevedra da Peregrina agradecen ao Concello de Pontevedra o seu esforzo por manter esta gran tradición. O señor Miguel Filgueiras, un españolista rancio, concelleiro de Sanidade Animal do Concello de Pontevedra, militante insigne do BNG, nos touros disfrutando dunha tradición que ten Pontevedra e ca que está moi de acordo. Claro, pois eso mismo. Dice vostede que en 1906 non podían votar as mulleres, efectivamente, claro que non. Pero dice vostede tamén que a día de hoxe parece que a lei está aí por unha cuestión casi inmobilista. Eu non sei se vostede sabe que o Partido Socialista gobernou en este país bastante tempo, non sei se coñece os gobernos de Felipe González cantos anos estuveron e os do señor Zapatero. Pero é que o día 3 de outubro pasado, o señor Pedro Sánchez, non sei se o coñece, comprometeuse cos empresarios taurinos deste país a que o Partido Socialista non vai derogar a lei e impedir os touros en España. Non sei se o coñece. Quero decir, para que nos vayamos centrando onde estamos cada un, claro. Efectivamente, os touros, o Partido Socialista xa ten comprometido que nos próximos 4 anos, en caso, que non o creo, de que chegara a ter unha responsabilidade de goberno, desde logo non se van a eliminar, porque sí que se recoñece, e así tamén o recoñece un tal señor Pedro Sánchez, que la tauromaquia é cultura, señora López Izquierdo. Non sei se vostede non está de acordo co seu líder, cambien de líder ou cambie de partido, pero o seu partido dice que la tauromaquia é cultura, está en todos os sitios públicos. E o seu líder, e o seu candidato a presidente do goberno, dice que o Partido Socialista non vai derogar. E era para que nos centramos un pouco onde estamos. Non sei se me entenden. Entón, nós únicamente que decimos é que nós respetamos a lei e a convivencia. Nós respetamos unha lei que leva moitos anos e que é totalmente compatible ca sensibilidade pública que hai en contra do maltrato animal. Ou eu me equivoco ou vostede se equivoca, pero en todo caso parece que o seu partido vai na línea na que nos estamos dicindo e así os seus líderes o manifestan de cara ao seu programa electoral. Por lo tanto, respeto ás persoas que ejercen os seus dereitos, porque nun Estado de Dereito, se non respetamos a quen cumple a lei, non teremos ningunha razón para convivir. Por eso, e para rematar, creo que en nome desa non existencia deste problema en Galicia, respetemos as tradicións de cada concello, respetemos os dereitos de cada persoa e, sobre todo, respetemos a lei. E non fagamos flaco favor aos que intentan sectariamente impoñer o que pensan uns poucos ou a maioría que libremente convive neste país. Ben, rematadas as intervencións... falta un minuto ao portavoz do BNG, perdona. Tampouco pasaba a cousa porque non hai moito que engadir. E eu que non hai moito que engadir. Eu, simplemente, dúas cuestións. Dúas frases que se dixeron agora que por si sós xa justificarían o voto favorable á moción. Falar de disfrutando cos toros, non, disfrutando ca tortura e morte dos toros. Non nos equivoquemos, non se equivoquemos. Eso por unha banda. E logo a outra expresión que tamén se dixo aquí, la tauromaquia é escultura. Bueno, pois vale, pois moi ben.
Se a tauromaquia é cultura, supoño que a cultura que se impuñía ás mulleres hai varios anos tamén sería a cultura. E por último, xa remato, aquí estáse entrando, polo menos nas mocións que se debatiron hasta agora, escudándose na autonomía dos concellos para rexeitar mocións. Teñamos memoria, porque eu vou me acordar, cando noutras ocasións se insta a outras administracións, pois vou a dicir exactamente o mesmo cando me interese. Pero eu vou ir claro, vou non dicir con claridade, vou anunciar por que eu digo. É dicir, estes argumentos que usaron hoxe aín quedanme na memoria para o futuro, para usar cando ustedes insten a outras administracións a que fagan o que creen oportuno. Nada máis. Ben, rematadas as intervencións, procedemos á votación. Votos a favor? 12. Abstencións? Votos en contra? Señor presidente, unha cuestión de orden. Como pudo constatar neste momento, percataríase de que eu non emitín o mesmo voto co meu grupo. Entón, pediríalle que me dera un minuto para explicar as razóns polas cales non o fago. Por suposto, non hai ningún inconveniente, salvo que alguén teña algo que... Bueno, a emisión do voto que eu fixen agora, obviamente, ven por un exemplo de coherencia deste diputado. Esta moción debateuse na pasada legislatura e o Grupo Socialista habíase abstido, posición que eu creo que debería haber sido a emitida neste mesmo momento. Como eu non cambiei de opinión desde aquel día, pois, lamentablemente, teño que votar en conciencia. E como non estou de acordo con moitos dos argumentos do Bloque Nacionalista Galego, obviamente non o votei. Eu creo que o 50% deste importante grupo haya votado na anterior legislatura e outro 50% este debutando nesta, nun tema, desde logo, de gran trascendencia para a provincia e para os veciños en xeral da mesma, e que realmente eu creo que vai condicionar o futuro desta provincia de Galicia. Esta moción, repito, é trascendental. Eu creo que aquí este grupo de inmaculados demostrou e desplegaron todos os atributos do seu ideario. Eu vou finalizar porque, dicindo que aparte deso, de que voto en conciencia, porque non podo votar co Bloque Nacionalista Galego. Como todos conocen perfectamente, desde o 20 de xuño, este grupo, ou esta secta, non sei o que nestes momentos, ou, como se dixo no último pleno, un grupo de yidaístas que condenan as persoas ignorando, inda que piden cumprir as leyes, a presunción de inocencia, pois demostraron, dixeron últimamente onte, que non querían o voto de un imputado. Obviamente, eu non lles vou facer beber o cáliz de que conten con meu voto nas súas mocións. Por iso quero anunciar que a partir da hora este diputado, calquer proposta que haxa o bloque, se é de interés xeral e beneficio para a provincia, obviamente vai a abster, vai a salir do pleno, e cando non este de acordo, como neste caso, vai votar en contra. Nada máis e moitas gracias. Ben, entón a moción non queda aprobada, obviamente. Sétimo punto. Trece, 12. 13. Ah, perdón. Estaba votando mal, non sei se foi. Eu, se queren, marchou a xente. Bueno, a ver, o mellor é que teñen un pensamento único. Non vamos a entrar neso,
Eu creo que vamos deixar a festa en paz e repetimos a votación, cando veña o resto da xente, listo, de acordo? Eu creo que debemos manter respeto cando menos uns polos outros, E, bueno. Non sei se queréis empezamos o sétimo punto e cando veña o resto da xente repetimoslo despois ou ten que ser seguido. Tiene que ser ahora, claro. Chama, hai alguén por aí? Non debemos perder o respeto uns polos outros, Unha pregunta, presidente. O secretario non tomou nota da votación? Pois, para que está o secretario? Terá que certificar si están ben os votos ou non para volver a repetir a votación, digo eu. Disculpe, Vamos a ver, se foi un error ou que fose, non pasa nada, que queda así e xa está. Tampouco hai que darlle máis voltas. Non creo que nadie cambie o sentido do voto tampouco agora. Eu non dubido a vontade do Grupo Popular en votar. Ferreiro, se eu non estou dicindo nada en contra túa, estou dicindo que se o secretario tomou nota, pois sabrase se votou a favor ou en contra. Non, mellor, a ver, nada, eu creo que ás veces se levanta a máis ou se ten máis tempo levantada, creo que é unha equivocación. Repetimos a votación e non pasa nada. Pero alguén terá que tomar nota da acta do número de votantes, non? Digo eu, entonces non sei se é o secretario, quen é, ou alguén, non sei, pero... Vale, vamos a repetir a votación. Votos a favor? Votos en contra? 13-12. Queda rexeitada a moción. Pasamos ao seguinte punto, que é o sétimo punto. Moción do Grupo Provincial Popular relativa á modificación das bases que rexen a ampliación e asunción por delegación expresa de competencias en materia de xestión, inspección e recaudación en relación a tributos, precios públicos e outros ingresos de dereito público. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Bos días, moitas gracias. A verdade é que me alegro de tratar o primeiro tema que trata dunha competencia directa da Diputación, porque o que levamos falado hasta ahora en toda a mañá non se tratou ningún asunto, nin que a Diputación teña competencias, nin que poida resolver, nada máis que expresar opinións de tipo político, non? En este caso, sí. En este caso é un tema que atañe directamente á Diputación. E vamos intentar, agora como moción, algo que propuxemos como Goberno o día 29, no pleno do 29 de setembro de 2015. Por aquel entón trouxemos a este pleno unha proposta para a modificación das bases que rexen a aceptación e asunción por delegación expresa de competencias en materia de xestión, inspección e recaudación de tributos, precios públicos e outros ingresos de dereito público. Recordar que as bases que rexen actualmente son as aprobadas polo Pleno da Diputación Provincial en sesión celebrada o 27 do 11 de 2007 e que posteriormente foron modificadas por acordo de data 28 do 10 do 2008. Con esta modificación, a Administración Provincial prestaría o servicio de recaudación aos concellos sen que estes teñan que ofrecer compensación económica algunha á entidade provincial. Esta proposta do anterior equipo de Goberno elaborouse por parte do Servicio de Xestión Tributaria e Recaudación Provincial e contaba cos informes
oportunos tanto deste servicio como dos informes favorables da Secretaría Xeral e da Intervención Xeral da Diputación Provincial de Lugo. Ata agora, os concellos compensaban polo exercicio destas funcións a Diputación Provincial con 3% do principal e dos xuros recaudados en período voluntario e un 75% da recarga no período executivo precedente. Esta modificación suporía unha inxección económica aos concellos de preto de 1.700.000 euros basándonos nos datos do ano 2014. E o segundo obxectivo desta modificación é variar a base terceira no contido de alcance da delegación, porque tal como está agora mesmo a redacción desta base, a posibilidade de delegar dos concellos ten que ter uns contidos mínimos e obligatorios, de xeito que os concellos que non desexen delegar a totalidade destes tributos quedan ao marxen da xestión do servicio. Considerámoslo injusto e propoñemos, por tanto, esta modificación. A pesar do exposto ata agora, os deputados do Grupo Provincial Socialista e do Grupo Provincial do BNG, de xeito inexplicable naquel momento, votaron en contra desta proposta do equipo de goberno do Partido Popular, bloqueando que a Diputación preste de xeito gratuito aos concellos o servicio de xestión e recaudación. Por contra, para o Partido Popular, ben estando no goberno ou na oposición, a máxima da Deputación debe ser a de colaborar cos concellos e levar a cabo iniciativas que repercuten de xeito beneficioso neles. Para elo, propoñemos os seguintes acordos. Primeiro, aprobar a reforma das bases que rexen a aceptación e asunción por delegación expresa de competencias en materia de xestión, inspección e recaudación de tributos, precios públicos e outros ingresos de dereito público, que consiste en dar unha nova redacción aos seguintes bases apartados. A base terceira, no contido de alcance da delegación, que quedaría redactado do seguinte xeito. Os concellos poderán delegar na Deputación calquera das súas competencias en materia de xestión, liquidación, inspección e recaudación de tributos e dos restantes ingresos de dereito público que a lei lles atribúe. A base décima, a compensación económica, que polo exercicio das funcións delegadas a Diputación Provincial non percibiría compensación económica algunha. E o apartado segundo da base duodécima, liquidacións provisionais e definitiva, titulado Liquidación definitiva, no que se suprime o seguinte texto: a compensación económica que se refire á base décima pola prestación do servicio. E segundo, establecer que esta modificación surtirá efectos a partir do 1 de xaneiro de 2016 e será aplicable exclusivamente aos concellos con poboación inferior a 20.000 habitantes e aos concellos con poboación inferior a 20.000 habitantes que a día de entrada de vigor desta modificación non tivesen a condición de beneficiarios do servicio poderán adherirse ao mesmo se ben ata o 1 de xaneiro do 2017 a Diputación solamente estará obrigada para prestar o servicio de recaudación en período voluntario do IBI, IAE, imposto de vehículos, así como o servicio de recaudación en período executivo. Os concellos que a día de entrada en vigor da presente modificación tivese a condición de beneficiarios do servicio poderán adherirse ás nosas bases se ben non poderán incrementar os tributos obxecto de delegación ata o 1 de xaneiro de 2017. De aí que propoñemos este período transitorio para poder adaptar o servicio en caso de ser necesarios os recursos de persoal si fora necesario. Naquel momento, como digo, que trouxemos tamén esta proposta, como proposta do Goberno, botouse en conta argumentando que era precipitado, que había que facer un estudio riguroso, aínda a pesar de ter os informes favorables, como dixen, da intervención da Diputación Provincial de Lugo e do propio Servicio de Recaudación. A día de hoxe, creo que dende o día 8 de outubro, que se presentou unha moción de censura, ata o día de hoxe pasaron 20 días, houve tempo xa prudencial para facer ese estudio e consideramos que sería unha gran axuda para os concellos da provincia aprobar esta iniciativa e facelo xa. Espero que o Partido Socialista, como dixo que estaba de acordo en isto, que ahora mesmo dé o seu apoio. Seis minutos para Antón Veiga. Sí, primeiro
para explicar cal foi a postura do noso grupo e para dicirlle que nós non bloqueamos, como dice aí na moción, que a Diputación prestara estes servicios de xeito gratuito. Xa dicíamos daquel día, este goberno foi o primeiro que falou do custe cero, e se pasou dun 6% a un 3%. Non foi o Partido Popular quen fixo eso aquí na Diputación. Desde logo que non, eu quería que quedara claro xa no outro pleno e quero que quede claro tamén neste, non? Porque está moi ben vender fume, pero quen fixo eso cara aos concellos para que tuveran máis liquidez foi este goberno BNG-PSOE, PSOE-BNG, durante todos estes anos. Ustedes nada fixeron, viñeron cunha declaración de intencións, primeiro cunha moción, despois cunha proposta, non era lógico que fora a través dunha moción, e foi cunha proposta, e xa lle explicamos no seu día, o que foi o 29 de setembro, ese mismo, non? Que o noso objetivo tamén é o custe cero para os concellos, non só propoñelo, non é o objetivo propoñelo, hai que garantilo. E para garantilo hai que ser rigurosos e rigurosas. Por eso falábamos dese estudio que falaba agora Demetrio, deses cálculos, de todo o que hai que facer. Si se propón que sexan os concellos que ainda non estaban adscritos a ese servicio, a ver cantos son, que tipo de tasas, que tipo de impostos máis se van a xestionar desde aquí, porque para poder dar ese servicio hai que garantizar tamén a solvencia e viabilidade dese propio servicio de recaudación, non? Claro que nos preocupa a todos o tema de darlles liquidez aos concellos. Desde logo que vostedes, polo que se viu xa neste debate, a forma de darlle liquidez aos concellos, e se vai a ver no seguinte debate, probablemente non é a máis axeitada posible. Nós coincidimos en que é unha boa forma de darlles unha inxección económica ou polo menos que non teñan que gastar máis, pero eso, desde logo, que hai que facelo con todo rigor. Ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Ben, moi brevemente, porque a verdade é que o compañeiro voceiro do BNG acaba de repetírllelo unha vez máis, e dun xeito claro e conciso, ademais. E o certo é que o único que deixan ver é a súa falta de traballo ao fronte desta institución durante o tempo que a gobernaron, durante o breve tempo que a gobernaron, e durante este breve tempo que levan neste mandato como oposición. A verdade é que xa o sospeitábamos, pero o que se dedicaron a facer foi o que mellor se lles dá, remexer. Traballo, cero. Dito isto, dicir que eu non sei, ou si sei, a que se adicaron precisamente a revolver, a remexer nesta casa e non estiveron atentos, ou eso parece, porque traen por terceira vez consecutiva a un pleno unha proposta que xa trouxeron a 2 plenos anteriores. Verán, en xullo enmendamos unha moción súa e propuxemos reducir esa porcentaxe que, como lles acaba de dicir o voceiro de BNG, foi o goberno de PSOE e BNG quen reduciu ese porcentaxe que se lle retén aos concellos pasando do 6 ao 3 e comprometéndonos a leválo na procura do custe cero para os concellos. Vostedes votaron en contra nesa ocasión da nosa proposta para modificar a ordenanza de recaudación e o convenio ata acadar a procura dese custe cero. Nós dixémosllelo en xullo e volvémosllelo a aclarar en setembro. Non sei cal é a parte que non entenderon, precisamente porque o propuxemos nós, e repito, estamos de acordo co fondo da iniciativa, co fondo, non cas formas que se levaron a cabo. E vostedes saben, igual que a min, que hai 2 documentos básicos para o funcionamento do servicio de recadación para os concellos, que son, por un lado, a ordenanza provincial, que será tratada e levará esa modificación, pero pola vía establecida para o trámite de ordenanzas, non tal e como vostedes o propoñían no mes de xullo, e o convenio de recadación cos concellos, que tamén terá esa modificación. E créanme que lles quero transmitir tranquilidade nese sentido, porque aquelo que vostedes chaman retraso máis alá de que o novo goberno desta institución se formará onte, e así se anunciara, máis alá diso, chegará para os concellos sin ningún tipo de inconvinte nun breve
espazo de tempo que non vai a mermar a liquidez dos concellos, algo que, por certo, preocupa moitísimo os alcaldes do Partido Popular e nunca nos chegou noticia de que preocupara os alcaldes do Partido Socialista ou do Bloque Nacionalista Galego, e por algo será, e vostedes saberán. Dito isto, transmitindolles novamente tranquilidade, retomaránse os dous temas, pero non teño moito máis que dicir neste sentido, porque, estando todos de acordo, que problema imos a ter? Non é certo? Ben, ten 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Ben, portavoz socialista, eu, a verdad que a semana pasada cambiaron a hora, reduciron a hora nada máis. Usted parece que reduceu, que se fixe unha reducción de 20 días, porque levan gobernando 20 días e realmente non sei o que fixeron. Eu penso que nada máis que tratar de poñerse de acordo, pero aquí non pasou absolutamente nada, nin houve goberno, nin se tomou decisión algunha, nin se puido mirar este tema. Ao mellor é que estuveron negociando das touradas durante estes 20 días, non o sei, porque eu creo que debateuse o dos toros media hora e agora traes un tema realmente importante que afecta a todos os concellos da provincia, e deberían falar os alcaldes, porque eu teño aquí os datos do que lle afectaría a moitos deles. Podo decir, a Pontenova, 13.800 euros, Antas de Ulla, 13.145, Becerreá, 24.179, Monterroso, 31.163, Muras, 35.400, e así infinidade deles. Ribadeo, 91.800 euros. Viveiro, 52.000 euros. Queren privar os concellos destes recursos? Si hai un informe favorable que di que é perfectamente asumible, non estamos falando de unha cantidade exagerada de recursos públicos, que se pode facer, sí. Que hai vontade para facelo? Iso é o que vemos que falta por parte do Partido Socialista e por parte do BNG. É moi fácil traer unha proposta, decirlle aos concellos que baixen o IBI como trae o BNG, en cambio, en algo que pode decidir directamente a Diputación, que poden comprometerse aquí e apoialo para dotar de máis recursos aos concellos, pois decir que non. É que a verdade é que é moi difícil explicarlle a xente dos concellos, os que non gobernan o concello, pois ao mellor non entendes, pero aos alcaldes que vemos que estamos sufrindo moito no día a día, que temos unha oportunidade de poder ter uns recursos adicionais para poder facer pequenas obras para axudar aos servicios sociais nos concellos e que a Diputación nos prive deses recursos. A verdade que é moi difícil de explicar, non? A propia Lei de Bases de Réxime Local establece no artículo 36 competencias da Diputación. A asistencia e cooperación xurídica, económica e técnica aos municipios, especialmente aos de menos capacidade económica e de xestión. E no seu apartado F di asistencia na prestación dos servicios de xestión da recaudación tributaria en período voluntario executivo de servicios de apoio á xestión financiera dos municipios con poboación inferior aos 20.000 habitantes. Temos oportunidade. Sei que hai vontade por parte do Partido Socialista, pero por que non facelo desde xa, se é asumible? Por coste económico podes asumir. Os informes favorables do servicio, o informe do servicio, di que o pode asumir. Só se trata de unha cantidade económica. Por que non asumilo xa? Por que non facelo? Si simplemente é nos orzamentos do ano que ven, pois ter contemplado que esa cantidad que se podería liberar de outras partidas por carecer dese ingreso. 3 minutos para o BNG. Sí, mire, a ver si centramos o debate e a ver si non la queren meter doblada desde o Partido Popular. Vamos, hai que poñer serios ao respecto. Dixen na primeira intervención, o Partido Popular nunca fixo nada polos concellos. Foi o goberno BNG, soe BNG, quen baixou do 6% ao 3%, non? Ustedes saben ben, e moitos son alcaldes, e aforraron cartos gracias a esa xestión. Ustedes foron incapaces de poñelo a andar. Claro, agora hai que quedar ben, como quedaron mal con 40 e pico concellos, nese reparto tan equidistributivo que fixeron vostedes no último momento, cando se iba a pechar a porta xa, en xunta de goberno, despois de que na primeira xunta de goberno do Venres
e es fixeran deixalo encima da mesa porque non estaban fiscalizados os convenios cos concellos do Partido Popular, claro, agora hai que quedar ben con todos, pero aparte hai que quedar ben tamén cos do Partido Popular, porque tamén os tenen descontentos, porque hai alcaldes do Partido Popular descontentos co reparto que fixeron na última xunta de goberno. Hai alcaldes descontentos, porque dixeron, no, é que só repartiron para os alcaldes diputados, e vamos ao listado, e efectivamente, están todos. Repartiron para os alcaldes diputados 4.800.000 euros. E agora, Demetrio, pois, moi disciplinado, que é o home, pois tennos que dar aquí o discurso, que tratamos mal aos concellos, e todo eso. Ese é o fondo do debate. Hai que ser un pouco máis serios. Todos os alcaldes diputados que están sentados aí levaron os cartos de todos os lucenses, firmados por doña Elena Candia, que era o último acto que tuvo como presidenta da Diputación. Ese é o resumen, esa é a foto finis do Partido Popular. Portavoz de Pilar García Porto, portavoz do PSOE. Ben, eu vou dar unha resposta clara e concisa, porque creo que vostede teno tan claro como a min, o que pasa que evidentemente viñeron a este pleno a facer ruído con un asunto que lles convén. Mire, nós prisa non temos. Queremos facer as cousas mellor do que fixeron vostedes, que por correr chegaron mesmo a constituir un goberno irregular, señora Candia. As presas levan a cometer erros de bulto dese tipo que logo teñen que remendar da maneira que poden, se é que poden chegar a remendalos de todo, que esa é outra cuestión. Mire, a resposta digolle que é clara porque o que é evidente é que nós tamén queremos reducir o custe dese servicio e así o fixemos con anterioridade. Esa é o noso maior argumento. Xa cumplimos e imos a seguir cumplindo e mellorando. Tamén é certo que non queremos xerar un servicio deficitario para esta institución que reste doutras inversións na provincia. Eso tamén é certo. Por eso queremos ser completamente rigurosos. E vostede mesmo era o que dicía que había os informes do servicio. É certo. E é certo que a cantidade é desumible. Pero se quitamos de aquí, se queremos poñer aquí, de onde sacamos? Eso é o que nós temos que ter claro. E en que cantidade? Por eso nos falta ter un único estudio económico da viabilidade a futuro do servicio e do que suporía a prestación dese servicio con un custe, con outro, e barallar todas as posibilidades para, cando menos, telo claro e podelo transmitir. Non correr, como fixeron vostedes, non querer vir ao pleno de xuño facendo unha proposta de modificación da ordenanza que non cumpría coa normativa establecida para a tramitación de ordenanzas provinciais, non querer vir cunha modificación do convenio sin traer ese estudio que nos diga se o servicio vai a ser deficitario ou non vai a ser deficitario, no caso de non selo, que custe vai a ter e se estamos dispostos ou non a asumilo. Esa é a realidade. E cando lles digo que presa non temos, quere dicir que imos a facer ben, non como a vostedes. E ímolo facer en tempo suficiente para que os concellos non se vexan mermados nos seus ingresos. E repito o que dixo Veiga, xa o fixemos antes e ímolo a seguir facendo. Non hai ningún problema, pero ímolo a facer con rigor e seriedade. Gracias. Ten un minuto para rematar. Bueno, que non teña empresa, quédame moi claro, quédanos todos claro. Que traballa con lentitude, eso quedounos máis claro estes 20 días que a lentitude é o seu. Eso é o... Sí. Eso é. Despois, que faigan as cousas ben, a pesar do tempo, tamén queda bastante en dúbida. Polo que vimos, porque a solución, non sei, vostedes saberán se foi a mellor. Pero, cando que fala o portavoz do BNG, eu non sei, porque xa mezclou a moción seguinte con esta, non sei a que viña parte das cousas que dixo, non? Simplemente, o que dixemos que é unha excelente oportunidade para axudar aos concellos. E que, como volvo a acabar como empecéi, que é o primeiro punto que tratamos onde a Diputación ten unha competencia directa. E nos podemos perder aquí en debates estériles que non valen para nada e realmente deixar as funcións da Diputación e as responsabilidades
E deixar que pase o tempo é como se di, botar tempo é botar 1 ano, 2, 3 ou os 4 anos sin facer nada. E, mentras tanto, debatimos de touros, de vacas ou de ovellas. Pero eu creo que temos que ter un pouco de seriedade e o que nos esperan os concellos e os veciños da provincia que se tomen decisións e que se faga xestión, sobre todo nos temas que son competencia da Diputación. Ben, por rematadas as intervencións, pasamos ás votacións. Votos a favor? 12. Votos en contra? 11. Falta un logo. 11 en contra. Votos a favor? A ver, votos a favor da moción? 11. Abstencións? En contra? Faltaba ese señor de aí. Faltaba Ramiro, non? Que non estabas aí no bolento. Ya, no, pero cando votaste a primeira vez non. É porque non haxa máis. Vamos contalos ben todos. Bueno, queda rechazada a moción. Octavo punto, moción do Grupo Provincial Popular. Moción do Grupo Provincial Popular relativa á elaboración dun plan de equilibrio das axudas aos concellos da provincia de Lugo para o ano 2016. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular, 6 minutos. Bo día a todas e todos. Procedemos, lamento profundamente que se ausente o presidente, porque realmente esta iniciativa iba dirixida fundamentalmente a vostede que inicia dende fai 20 días as responsabilidades de goberno nesta institución, en donde esperamos que entre con aire fresco e aire renovado, especialmente pensando nos que máis necesitan a súa actuación, que son os concellos da nosa provincia. O reparto do diñeiro público, podía apagar o micrófono, senón. O reparto do diñeiro público no noso sistema xurídico está perfectamente articulado, empezando no artigo 9º da Constitución Española, que proíbe a arbitrariedade nos poderes públicos, continuando no artigo 31, que obriga a un reparto e unha asignación equitativa dos mesmos, repartindos con eficiencia e economía, e chegando á institución que nos ocupa, as deputacións provinciais, no artigo 36 da Lei de Bases de Réxime Local, explica claramente cales son as competencias desta institución. A asistencia, neste caso, centrándome na económica, aos concellos, fundamentalmente os máis pequenos, entendendo por eses os que teñen menos habitantes. Isa é a normativa do reparto de fondos públicos, e iso é o que debemos facer os que asumimos a responsabilidade de gobernala. Así, con moito orgullo, moi segura das decisións que se adoptaron nos 3 meses de goberno, o fixo o partido que represento. Compre contextualizar cal foi a xestión desta institución nos últimos anos, e por non alonxarme moito máis alá, partirei do 1 de xaneiro do 2012. E así, no período comprendido desde esa data ata o 23 de xuño do 2015, data inmediatamente anterior á constitución do Partido Popular como equipo de goberno nesta institución, o goberno bipartito desta institución otorgara unha cantidade que ronda os 13 millóns de euros en subvencións excepcionais e en convenios de colaboración. Excluímos dese reparto aqueles que van en réximen de libre concurrencia. Repito, subvencións excepcionais e convenios de colaboración con concellos. Deses 13 millóns de euros, entre as datas que mencionei, do 1 de xaneiro do 12 ao 23 de xuño do 15, o 7% dos recursos foron destinados a concellos gobernados polo partido que represento, o 51,65% a concellos gobernados polo Partido Socialista e preto do 40% a concellos gobernados polo Bloque Nacionalista Galego, concellos que, por certo, collían nos dedos dunha man. Collo ese marxe temporal para contextualizar, pero se cadra
podemos acotar o espacio temporal máis e ir ao ano 2015, en donde en dúas xuntas de goberno, probablemente nese traballo do voceiro do Bloque Nacionalista Galego non reparou en analizar, se repartían 3,5 millóns de euros a escasos días dunhos comicios electorais, dos cales deixaban fora a 28 concellos que non recibían ningún só euro, dos cales 27 estaban todos eles gobernados polo Partido Popular. Dicía cando empecé a falar, señor presidente, que esta iniciativa vai coa mellor intención constructiva, cunhas aportacións sanas, esperando que haxa unha entrada de aire fresco nesta institución. Pedímoslle nesta iniciativa que no reparto evite a arbitrariedade, utilice os recursos de xeitos equitativo e que aplique criterios de equilibrio. O Goberno do Partido Popular, en 3 meses, aínda que eran varias as solicitudes dos concellos, non puido atender a todas elas. Hai que decir que de todas as que se rexistraron, só quedou fora unha, a do Concello de Samos. O resto, e así tamén explico por que outros concellos non recibiron ningún convenio, evidentemente agora teñen acceso a toda a información e poderá ver as solicitudes que se cursaron e que se dirixiron á Presidencia pedindo axuda, todas elas, ademais, moi dignas de recibila, porque estábamos a falar, na meirande parte dos casos, de servicios básicos e servicios moi necesarios para esta provincia. Esa debe ser a liña de traballo, e para iso está esta institución. Decía o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego que aquí só podíamos vir a instar outras administracións. Non poido máis que discrepar desa reflexión. Aquí vimos a tomar decisións e repartir 90 millóns de euros nos concellos da nosa provincia. E pedimos nesta iniciativa que continúen na senda do equilibrio, que deixen de gobernar para unhos poucos, á vez que aproveitamos esta iniciativa para poñer en valor o traballo que fixemos neses 3 meses, que non hai un só concello ou un só alcalde desta provincia que poida decir que solicitou unha axuda económica e non tuvo resposta por parte deste goberno. E todos eles, se do Partido Socialista só pideu o Concello de Cervantes, pois parabéns para el, e foi atendida en tempo e forma, como o resto dos concellos do Partido Popular. Pero non nos deu tempo a equilibrar a enorme marxinación que levaban sufrindo moitos dos concellos desta provincia nos últimos 8 anos. Por iso agora a vostede, presidente, que lle falo de alcaldesa a alcalde, pídolle que o faiga con ese criterio de equidade, con criterio de necesidade, que deixen de utilizar esa institución, que a ver se entre todos somos capaces de dar unha imaxe digna como merece, que nos últimos tempos terían que estar pedindo disculpas dende que se levantan hasta que se deitan pola imaxe que estaban dando da mesma. E traballemos para os lucenses, pero pensando nas verdadeiras necesidades da provincia. Esta moción é o que pide. Con números e con céntimos, explícalle. Esta, con total transparencia, foron os repartos que fixo o partido que vostede representa. E diríxome a vostede, como digo, co afán constructivo e colaborador. Isto, en vermello, era o que levaban os concellos que vostedes gobernaban, e o que está en color azul, que se ve con moitísima claridade, é o que levaban os concellos que gobernaban o Partido Popular. Tachémoslle esas siglas e pensemos nos veciños da provincia. Aquí non houbo ningún caciquismo, aquí houbo un intento de reequilibrio que en 3 meses non fomos capaces de facer. Pídolle a vostede, como alcalde, que o faga. A palabra do partido o BNG. A min cóstame entender que será ou que sería ese plan de equilibrio que propón o Partido Popular. Non? Se déramos por boa a premisa de que do 1 de xaneiro ao 23 de xuño houbo discriminación, vostedes critican a discriminación. Vamos a supoñer que esa primeira premisa é certa, non? Vamos a fazer aquí unha tautoloxía. Chegan vostedes e dicen que van a fazer outra discriminación. Entonces,
ou están dando por ben feita a primeira, ou a están criticando, pero caendo nos mesmos erros, non? Aí eu creo que xa se perde todo o mundo nese debate. Rozamos o esperpento. Aí sí que vostedes rozan o esperpento. Rozan o esperpento. Eu uso palabras utilizadas por vostede hoxe na prensa, non? Bueno, no día de antes, dunhas declaracións dicindo que era o esperpento. O esperpento, sí, o soño da razón produce o esperpento, non? Que decía Valle. Seguimos coa lógica súa. Se seguimos coa súa lógica, e podelle poñer exemplos, usted intentou reequilibrar, dándolle aos que non tiñan, non? Ou aos que non se lles dera. Pero algúns levaron 2 ou 3 veces, caramba. Dibía ser pola cor política entonces. Algúns levaron antes, levaron agora. Por qué? Porque cambiaron de cor político. Caramba, caramba para o trato equitativo, Como se lle ven os colores? Non espero que lle sallan os colores, pero vénselle ben. Ou seña que o plan de equilibrio ese moito medo me dá. Se o chegaran a levar a cabo. Menos mal que non o van a levar a cabo. Obviamente, vostedes están fora do goberno. E claro que haberá outro plan de equilibrio. Claro que haberá outras formas de actuación. Vostedes centran todo neses convenios excepcionais. Non fan un repaso do que supuxo este goberno durante estes anos para concellos, para colectivos e asociacións. Pero esa lectura sí que a fixeron eses concellos, os veciños e veciñas deses concellos, esa lectura sí que a fixeron os colectivos do ámbito do deporte, do ámbito do benestar social e de diversos ámbitos. Esa lectura fixérona. E sabe que lles dixeron? Ustedes váyanse para a oposición, lle dixeron ao Partido Popular. Polo tanto, con todas as lagoas, con todos os erros que hai nun goberno sempre, desde logo que o que nos mostraron ustedes en 4 meses asustaba un pouco. 6 minutos para o vocero do Partido Socialista. Moitas gracias. Din na súa moción, moi elocuentemente formulada, la Constitución garantiza el principio de legalidad, la jerarquía normativa, etcétera, etcétera, la responsabilidad y la interdicción de la arbitrariedad de los poderes públicos. No eido facencístico, isto refírese no artigo 31, segundo cal el gasto público realizará una asignación equitativa de los recursos públicos y su programación y ejecución responderán a los criterios de eficiencia y economía. Señora Candia, pregúntolle cando leu vostede a Constitución. Se na carreira, se antes de entrar de diputada, se antes de entrar de presidenta ou desde que deixou de ser presidenta e aí tomou conciencia de aplicala ou non segundo o criterio que defende hoxe nesta moción. Porque se os máis de 27 convenios que aprobou vostede sendo presidenta non son arbitrarios, veña Dios e o vexa e non o teña que dicir o Tribunal Constitucional. La asistencia y cooperación jurídica, económica y técnica a los municipios, especialmente los de menor capacidad económica, etc. La cooperación en el fomento del desarrollo económico y social y en la planificación del territorio provincial. Asistencia en la prestación de los servicios de gestión de la recaudación tributaria en periodo voluntario y ejecutivo. Además, asegura el acceso de la población de la provincia al conjunto de los servicios mínimos de competencia municipal y a la mayor eficacia y economía en la prestación de estos mediante cualesquiera fórmulas de asistencia y cooperación municipal. Con esta finalidad, las diputaciones o entidades equivalentes podrán otorgar subvenciones y ayudas con cargo a sus recursos, etcétera. O que estaba facendo o Goberno dos 8 últimos anos, que, por certo, foi o Goberno que creou a área de cooperación e asistencia aos concellos da Deputación Provincial de Lugo, inexistente durante os longos anos de Goberno do Partido Popular. O Goberno que creou esa área que instrumentalizara a canalización a disposición de todos os concellos da provincia de todas e cada un dos servicios desta institución para abaratarlles costes, para axudarlles técnicamente, para axudarlles económicamente e para axudarlles no desenvolvemento das súas competencias e dos seus servicios básicos municipais. Esa é a historia. E o que di a Constitución, se o di pa un, dio pa outros, señora Candia. E o que non vale é o seu panfleto ese publicitario, ou o que queira, vostede enseñe o que lle dé a gana, pero a realidade é a seguinte, e susténtase en mentiras, señora Candia. A Xunta de Goberno extraordinaria
que vostede celebrou 2 días antes de deixar de ser presidenta, aproba 27 convenios. 27 convenios que non poideran ser aprobados na anterior xunta ordinaria por non contar con todos os informes ou con todos os parabéns administrativos. Convenios por 3.482.000 euros. 3,5 millóns de euros. E son Antas de Ulla, 154.000 euros, Begonte, 323, Bóveda, 185, Castro de Rei, 142, Guntín, 284.000, Ovicedo, 374.000, Outeiro de Rei, 355.000, Palas de Rei, 52.000, Pantón, 43.000, Pantón, outro de 28.000, Quiroga, 100.000, Sober, 80.000, perdón, Sober, outro de 19.000, Triacastela, 285.000, Vilalba, 486.000, Xove, 256.000, Sober, 70.000, Taboada, 26.000, máis de Pantón por 38.417, e outros máis, Valeira, 4.000, Sober, 61.000, Barreiros, 13.000, Sabiñao, 18.000, As Nogais, 39.000 e Cervantes, 18.000. E vostede di que se atendeu todas as que pediron os do PSOE, porque isto foi concurrencia competitiva. Houve un anuncio con unhas bases claras e nítidas nas que se dixo concellos pidan vostedes para prestacións de servicios e de competencias municipais e servicios básicos. E isto vai non a creer calquera. Pois non, señora Candia, non, pero é máis. Na Xunta de Goberno do 25 de setembro, vostede fai o mesmo. Outros 7 convenios por valor de 1.344.000 euros para o Sabiñao, para Mondoñedo, para Paradela, para Río Torto, Porto Marín e Baralla. Donde están os do PSOE? E o único que quedou sen atender, que foi o de Samos, pois parece difícil de explicar que non sea porque é do PSOE. Parece difícil de explicar. Parece ser, vostede di que non lle deu tempo. Bueno, pois non o sei, xa se verá. Pero, mire, as mentiras desmóntanse moi fácil. Vostede concedeu máis convenios a concellos do Partido Popular en 3 meses que o goberno anterior da Deputación nos últimos 4 anos. Nos últimos 4 anos. E vostede ven a pedir un plan de reequilibrio, pero non di nin como sí, nin como non, entende? E olvídase da verdadeira cooperación que tuvo esta Diputación a través dos concellos ou prestado directamente con plans de emprego para toda a provincia, como ben empregado. Fale vostede de reequilibrio, e acórdese cando falaba de reequilibrio daquel plan de emprego que pretendía que os concellos que non tuveran axuda da Xunta de Galicia para ter un plan de emprego, un plan que favorecese a empregabilidade durante os 4 últimos anos, e vostede votouno en contra e tratou de tirar con el por terra. Ese é realmente o que queren facer no equilibrio. Aquí o único que están pedindo, é que a Administración non exerza as súas competencias e enmascarao nese exercicio da cooperación lle dé cartos ao Partido Popular para o que eles consideren. E iso non vai a ser así. Vamos a ser un goberno, e sábeno vostedes, como xa foi, que vamos a avanzar na concorrencia, que vamos a avanzar na participación e que vamos a avanzar na garantía da prestación das competencias básicas municipais en todos os concellos. A través de un plan concreto ou de moitos plans, señora Candia. Xo os iremos vendo e xo os iremos debatindo. E, se non se quere facer unha proposta concreta, traiga unha proposta concreta e que non conduzca á arbitrariedade que vostede criticou e tamén practicou. 3 minutos. Mire, señor Álvaro, eu entendo que vostedes teñen que estar un pouco alterados, e non é pa menos. O presidente dicía nos pasados días que tiña a cabeza como un bombo, e o bombo sigue medrando. Eu entendo que ustedes están alterados e que cando facemos unha petición razonable teñen que buscar excusas. Vostede vai pasar a historia por 2 frases que fixemos nosotros máis en 3 meses que ustedes en 8 anos, e hoxe que demos máis en 3 meses a concellos do PP que ustedes en 4. Pode dicir en 8. E sabe por que eso se cumple? Porque vostedes, como priorizan iso, PP, PSOE ou BNG,
aquilo que ulía a PP non lle daban nada. Entón, é fácil que supere a cantidade que vostedes estaban a repartir. Pero, mire, presidente, volvo-me a dirixir a vostede, porque realmente é a única persoa na que temos depositadas as esperanzas, non? Estamos convencidos de que se pode haber algún cambio, ten que ser en vostede. O voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que me diga a min precisamente que por ir con cheques en blanco, como efectivamente foi en algún dos concellos, por exemplo, no que eu neste momento dirixo, e que non lle valeu ao Partido Popular, pois, sen dúbida, os feitos poñen en evidencia a maior mentira. O diñeiro, por moito que se reparta de xeito deliberado e con cheques en blanco, a cidadanía ten a inteligencia suficiente como para saber cando se debe depositar a confianza en uns en outros. E a Mondoñedo deulle tantísimo diñeiro que mitad del aínda está sin executar. E algúns deles, convenios que se asinaron a finales de 2014, tuvo que ser o goberno que eu presido o que puxera en marcha ese convenio, porque antes preferiron perder as eleccións, ter o diñeiro e non resolver os problemas. Por iso, ao final, a cidadanía, que é moito máis inteligente co que pensa o señor Ferreiro, elixe a quen ten que elixir. E agora, un presidente que asume a responsabilidade ca mentalidade alcalde, non ca mentalidade PP-PSOE, ca mentalidade dos cidadáns desta provincia, porque, mire, nosotros non lle demos unha subvención para arranxar unha traída de augas a un alcalde do PP de Antas de Ulla, non. Demoslo para facer unha obra que se beneficiarán unhos veciños de Antas de Ulla. Eu non sei se a súa compañeira lle molesta que resolvamos un problema de abastecemento de augas en Antas de Ulla, porque vostede é difícil que pense nas necesidades dos veciños, porque para iso ten que ser alcalde probablemente. E a vostede, e a súa compañeira, e as persoas que lideraron a oposición durante o noso goberno non teñen esa mentalidade, porque non teñen o apoio da xente. E non teñen esa sensibilidade, porque para iso hai que escoitar a xente. E cando escoitas a xente e convences a xente deposita confianza en ti. Pero se a vostedes e a maioría da xente que criticou o noso goberno, porque nese aspecto, e volvemos outra vez a facer unha distinción co presidente, por eso me quero dirixir a él, porque vostedes, con perdón da expresión, pero aquí xa escoitamos varias vulgaridades, como metela doblada, pois xa sabemos as obras que fan e o leite que dan. A única persoa que pode cambiar isto é o presidente. Si se asesora ben, si escoita os veciños da provincia e si deixa de facer un uso político desa institución, si fai equilibrio e si reparte o diñeiro público en base ás necesidades da provincia. Se o fai así, conte co apoio do grupo que lidero. A decirlle a señora Elena Candia que nunca usei personalmente talonario de cheques. E moito menos en blanco políticamente falando. Eso facíano vostedes durante 24 anos cando tuveron esta institución. Estou falando de cousas concretas, de cheques, de axudas en maus, cheques en blanco. Esa era o santo e seña do Partido Popular nesta casa hasta o ano 2007. Non sei se vostedes o facían en Mondoñedo. Usted, e máis, o que foi alcalde, Luís Rego, non o sei, pregunto, entre o ano 99 e 2007, cando arruinaron o Concello de Mondoñedo, que deixaron unha deuda, unha das máis grandes da provincia, fruto da súa xestión de cheque en blanco tamén, e obras e edificios, e mentras Mondoñedo perdía poboación, perdíanse fábricas, perdíanse postos de traballo, e usted, hai un ano, desde a oposición, aínda tuvo a desfachatez de anunciar que viñan unha ou dúas empresas para Mondoñedo, que iso fano moito os alcaldes do Partido Popular, como fai o alcalde de Barreiros, que todos os anos nas eleccións anuncia unha empresa sueca, unha empresa vasca, que se vai a instalar no polígono e nunca venen. Iso para empezar. E para rematar, eu, pois claro, tamén me enterei que houbera concurrencia competitiva para os concellos no mes de setembro, vamos, é que iso é rirse da xente, é rirse dos veciños e veciñas, vir dicir aquí que solicitaron os concellos. Ustedes chamaron por teléfono aos seus alcaldes, mira, no capítulo 2 quedame 100.000,
Entonces damoslle gasto corrente. No capítulo 4, tal, damos esta transferencia. No capítulo 6, queda tal, e damos esta inversión en obras. Fixeron así, non engañen a xente. Ou aquí a xente creen que é parva. Vamos, eu creo que é para poñerse colorados, para dicir eso, que aquí todos poideron solicitar, sin ningún tipo de rigor. E sin ningún tipo de rigor porque non se mirou que tipo de obras eran. Porque a mí pareceme ben que se axuda a un concello que lle fai falta unha ETA, unha estación transformadora de auga potable, ou unha EDAR, pareceme moi ben, unha de augas residuais. Pero de quen son as competencias? Serán de Augas de Galicia e serán da Xunta. Terá que poñer unha parte pequena a Diputación, unha parte pequena ao Concello e unha parte grande a Xunta. Pero ustedes para que utilizaban a Diputación? Para ser a dispensa da Xunta. Para cubrir as vergonzas de Feijóo con Lugo que tuvemos debatindo antes, ou non se enteran. Para cubrir as vergonzas a Feijóo. Plántenlle cara a Feijóo, non lle cubran as vergonzas. E iso foi o que fixeron con todos esos concellos. Claro, cara ás eleccións, a ver se facemos a campaña electoral con 4.800.000 euros. Eso é a súa campaña electoral. Eso foi o que fixeron. Soe, 3 minutos. Moitas gracias. Quero comezar facendo unha apreciación sobre a frase que dixen antes, na que quizáis cometese un lapsus. O que quería dicir é que vostede, en 3 meses, firmou convenios por máis importe con concellos do PP que o goberno anterior, na última legislatura, con gobernos gobernados polo PSOE ou polo BNG, que declara esa apreciación. Nos últimos 3 meses, meta no seu panfleto os últimos 3 meses a ver como lle sale a columnita ou o dibujito ese. Vale, moi ben, pois perfecto. Siga facendo publicidade, é verdade que hai alguna que a honra bastante pouco, señora Candia. A parte deso, díganos tamén, na súa seguinte intervención, se lle parece prudente, canto levou Mondoñedo en eses convenios aprobados durante o seu mandato. Díganos tamén se a Asociación de Dano Cerebral, a Asociación Raiolas de Lugo, o Club Deportivo Burela Fútbol Sala ou a Asociación de Xogos Tradicionais de Moimenta, que recibiron axudas de 24, 25, 70.000 euros nesas xuntas de goberno a que vostede fai mención que repartimos os cartos entre amigos, se son amigos nosos ou son entidades que teñen a súa función social e que necesitan apoio. Díganos tamén se o Concello de Mondoñedo é amigo político noso, non digo institucional, amigo político noso, ou de Baralla ou de Riotorto, concellos aos que se lles aprobaron axudas en esas xuntas de goberno. Ou na do 15 de maio, se o Concello de Barreiros, que recibiu 142.000 euros, o de Foz, que recibiu 39.098 euros, o Vicedo, que recibiu 90.942 euros, ou antes de Ulla, de 50.000 euros, ou Baralla, de máis de 180.000 euros de inversión que se aprobaron en esas xuntas de goberno, se son tamén concellos amigos do PSOE. Entonces, os datos, todos sabemos que son tozudos, podemos lle dar a volta e interpretalos como queiramos, señora Candia, pero necesidade de plan de reequilibrio ningún. Quizás, si sexa necesaria unha avaliación da adecuación a toda a normativa e a todo o bon criterio que vostede pretende defender deses convenios plurianuais que comprometen o orzamento da Deputación de Lugo para os vindeiros 3, 4 ou 5 anos. Quizáis haxa que mirar outras cousas, señora Candia. E non estou alterado. Non estou alterado. Alterada estuvo vostede durante os 3 meses. Estamos preocupados por traballar. Tampouco estamos preocupados por meternos debaixo das alfombras, que é onde estaban vostedes. E pobre do día que levantemos, que igual lles queu algún papel do bolsillo de andar tan agachado, e si que hai que buscar lixo debaixo das alfombras. Entonces, esta proposta, que ademais é vacía, Usted só di un plan de reequilibrio, ningún criterio, ninguna proposta, ninguna vía polo que facelo, nin nada. Non é necesario, señora Candia. Garantízolle que o señor Darío Campos coñece moi ben os concellos, coñece moi ben a administración local e coñece moi ben a situación dos cidadáns, como o resto de deputados provinciais presentes nesta corporación, Elena Candia, porque se vostede di que para coñecer e poder defender con criterio
os intereses dos veciños hai que ser de alcalde, dígame que fixo vostede nos últimos 4 anos máis que vir criticar e cobrar, porque a alcaldesa non era e sempre pensei que defendía con un criterio acertado ou desacertado políticamente os intereses dos cidadáns da provincia. Hoxe demostroume que non. Ten para rematar un minuto. Don Álvaro, por non defender non defende nin o que vostede di, que intervén na primeira e rectifica na segunda e non acerta nin na primeira nin na segunda. Eu entendo, reitero, que vos teña preocupado, ten moito que perder se non lle salen as cousas ben. Pero a vostede non quero dirixirme, nada aporta, nin nada lle vai a valer o que eu lle poida aportar a vostede. Volvo a dirixirme a vostede, presidente, para contextualizar o que foi este goberno durante 8 anos. Volvo a recordarlle que dende 1 de xaneiro do 2015 ao 23 de xuño do 2015, só 3 concellos, como foi Monforte e Ribadeo, e un concello gobernado polo Partido Socialista Viveiro, recibiron máis cada un deles que a suma dos 43 gobernados polo PP. E isto é o histórico que eu empecéi no ano 12. Pero isto non é e tú más. Eu expliqueille por que habíamos adoptado esas decisións. Expliqueille que temos esperanzas en que vostede goberne para todos. Expliqueille que se quere facelo así, aquí tirá un grupo de xente, de moitos alcaldes, que coñecen a provincia e que lle vai axudar a que acerte nas súas decisións. Porque entre os socios de goberno e algún dos compañeiros que ten, deixanos moi preocupados polo seu equipo. Por iso estamos aquí, para traballar. Isto non era unha moción de tú más. Era unha moción para dicirlle isto é o que pasou nesta casa, que creo, sinceramente, que moitas das cousas descoñecía. Pero tamén lle digo que con números, porque aí non hai ningún tipo de interpretación, sumados a céntimo, xunta de goberno a xunta de goberno, non sumando partidas para carreteras provinciais, que son unha obligación como a que fixo agora o compañeiro, cos convenios excepcionais e cas axudas directas. Isto foi o que pasou nesta institución. Non chegamos a equilibrar o que merecen os veciños da provincia, pero se vostede actúa con equidade e se vostede goberna para todos, seguramente o conseguirá. Se o vai facer así, o Partido Popular axudaralle. Bueno, teño que dicirle algo tamén. A verdade que me sorprende un pouco a confianza que teñen en min. Eu entendo que son diferentes, sí. E a verdade é que tamén entendo que levábamos 3 meses ou 4 aquí cas portas cerradas. Había que abrilas para que entrara aire fresco. Sí, señor, sí, señor. Perdone, eu usted respeteina. Usted respeteina totalmente mentres que falou. Entón, bueno, eu creo que as portas tamén estaban viciadas e cerradas. Se usted que é abogada entende por equilibrio e equidade o que fixo, entón a mí non me ten que pedir nada. Nada. Porque o anterior alcalde de Mondoñedo, do que usted se referiu, creo que levara suficientemente fondos, como usted acaba de reconocer, para usted levar outro convenio ahora de 300.000 euros. A min quería me a cara de vergonza. Sí, que están aí papeles. Hombre, a ver, non me negará, sí. Río Torto igual, tamén levara bastante dinero, era do BNG, ese é o equilibrio que usted pretende. Ese é o equilibrio que usted pretende, doña Elena. Ese é o equilibrio que usted pretende. Pois vale, vayamos á época de Cacharro tamén. O que levaba o Partido Popular e o que levaba... É que se vamos por equilibrio política e política. E deberán ter xa eso moi claro, a estas alturas. Deberán ter moi claro. Moi claro. E non teño nada de exemplo de quedarnos de equilibrio. Ningún. Nin de equidade. Porque non conozco o significado desa palabra. Así que vou dizer... E se quere, diga yo tamén á Xunta. Podemos falar da Xunta tamén. O mismo, a equidade que ten a Xunta vese perfectamente. Cando van as inversións da Xunta tamén se ve, ou non. Así que, bueno, eu alégrome que teña... Podo contestarlle? Preguntoume. Si, pode contestar. Mire, vostede pode dicir a cifra que levou Pontenova en maio do 2015 e vostede sabe que o seu concello como alcalde tivo absolutamente todas as portas abertas en todas as xestións que vostede nos tramitou. E retoi a que diga unha sola que nos pideu e que non lle fixésemos. Vostede ou enumere algún dos concellos do partido que vostede represente. Unha sola. Se é así, serei a primeira en reconocelo. Eu creo que o primeiro que dixo na prensa é que non quedaba presuposto para gastar. Eso foi o primeiro que dixo.
Coño, non quedaría tan pouco cando gasta 5 millóns en 15 días. Vamos, é que eu creo que está tratando tontos. Aí sí que non lle vou pasalo. O primeiro que dixo é que non hai diñeiro para gastar. En 3 semanas gastase 5 millóns de euros. Pois sinto moito, que veña Dios ao vez. Bueno, unha vez rematadas as intervencións, procedemos á votación. Votos a favor? Votos e abstencións? En contra? Queda rexeitada a moción. Noveno punto. Conta as resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de setembro de 2015. Comunicacións da Presidencia non hai. Rogo se preguntas regulamentariamente formulados. Dúas preguntas formuladas polo Grupo Provincial Popular. A 40.142 e a 40.458. Esta última presentada no día de hoxe. Vai responder o portavoz do PSOE. Queremos que lea esa pregunta? Formula esa pregunta? Sí. Proceda. Na sesión plenaria desta Diputación Provincial de Lugo, celebrado o día 28 de xullo de 2015, o Pleno da Corporación Provincial aprobou por unanimidade a moción do Grupo Provincial Popular relativa á petición de aclarar presuntas irregularidades durante cursos impartidos ao abeiro do Pacto Provincial polo Emprego, onde se insta á Presidencia da Diputación de Lugo que solicitará a elaboración dun exhaustivo informe por parte dos servicios da institución provincial, encamiñado a determinar todo o acontecido coa presunta incautación de parte do salario por parte da empresa Norprevención, así como dos despedimentos presuntamente represivos que a continuación se produciron. Neste informe deben quedar claras, primeiro, a responsabilidade da empresa en cuestión neste proceso, así como das persoas que puideron participar. Segundo, a existencia ou non de responsabilidades por parte da Diputación de Lugo nestas actuacións da empresa. En diversa documentación do Pacto Provincial polo Emprego consta a firma como director de fondos europeos do actual deputado do Grupo Provincial Socialista, don Pablo Rivera Capón. Ante isto, remitiuse un escrito a don Pablo Rivera Capón dende a presidencia da Diputación Provincial de Lugo durante o período no que o Partido Popular estivo no Goberno Provincial, mediante rexistro externo de saída, dito escrito entregouselle en man por parte dun funcionario desta casa na oficina do Grupo Provincial Socialista e o señor Rivera Capón firmou un recibí o cual quedou arquivado na presidencia desta institución provincial. Neste escrito solicitábaselle que emitira un informe á Presidencia da Diputación Provincial de Lugo no que se dé a contestación ás cuestións xa citadas anteriormente. Primeiro, a responsabilidade da empresa en cuestión neste proceso, así como das persoas que puideron participar. Segundo, a existencia ou non de responsabilidades por parte da Diputación de Lugo nestas actuacións da empresa. Ante o exposto e tendo en conta que dende a data 8 de outubro de 2015 non se emitiu ningún informe por parte de don Pablo Rivera Capón á Presidencia da Diputación Provincial de Lugo, trasládase a seguinte pregunta. Señor Rivera, en que situación se encontra a elaboración de dito informe? Gracias. Pode responder o portavoz. Moi ben. Igual que na data na que vostedes remataron o seu período como Goberno da Deputación Provincial. Quer dicir, non se fixo nada, ni se vai a facer. No relativo ao informe, decirlle que vostedes novamente pretenden confundir nese exercicio alegórico literario as cuestións. A moción que se aprobou insta á Presidencia da Deputación de Lugo que solicitará a elaboración dun exhaustivo informe por parte dos servizos da institución provincial encamiñado a determinar todo o acontecido coa presunta incautación de parte do salario pola empresa Norprevención, así como os despedimentos presuntamente represivos para, a continuación, se produciron. Creo que a moción é bastante clara. Vostedes, tamén nun exercicio de malabarismo político extraño, non piden ningún informe aos servizos da Deputación, senón que piden un informe a un deputado da oposición despois de telo sinalado mediáticamente como que non podía afirmar absolutamente nada, pero vostedes pídenlle un informe cando non presta os seus servicios a esta institución nesa data
como nin director de fondos europeos nin ninguna outra relación administrativa ou funcional coa área de emprego ou de promoción de economía, áreas nas que se desenvolve o programa do Pacto polo Emprego, e tampouco solicitan ningún tipo de informe aos servizos correspondentes, e así o din un informe que se solicita por este Goberno a responsable, a coordinadora do proxecto Lugo Pacto Provincial polo Emprego, no que informa que dende a área de emprego solicítase un informe de data 13 de agosto de 2015 no que se recolle a cronoloxía de desenvolvemento do proxecto, orzamento e accións formativas, achegas informe, así como a situación do Programa Temporal de Fomento do Emprego e posta en valor do territorio, e 2, en ningún momento se solicita a elaboración dun informe encamiñado a determinar o acontecido coa presunta incautación de parte do salario pola empresa Nor Prevención, así como os despedimentos presuntamente represivos. Por outro lugar, tamén solicitado o informe do Servizo de Contratación, que ao fin é quen fiscaliza os contratos coas empresas prestadoras deste servizo, indícannos que o funcionario que suscribe o xefe de Servizo de Contratación e Fomento, como responsable do Servizo de Contratación e Fomento, non lle foi solicitado ningún informe desde a Presidencia que cesou coa moción de censura aprobada o pasado día 8 de outubro, nen tampouco dende o seu gabinete en relación con eventuais irregularidades durante os cursos impartidos ao abeiro do Pacto Provincial polo Emprego. Tampouco se solicitou informe ou información referente, en particular, a incidencias entre a adxudicataria Nor Prevención e determinados empregados por diferencias salariais. 2. Consultados os empregados do servizo encargados de comprobar o cumprimento das cláusulas sociais impostas aos empresarios en garantía das retribucións dos docentes, confirman que non lles foi solicitado polo devandito Goberno cesante con ocasión da moción de censura, información ou informe sobre tales particulares. Do que se desprende de que a pregunta que vai dirixida ao goberno que vostedes foron ata hai 20 días en ese período non se fixo nada, interesámonos pola cuestión e nos vindeiros días profundizaremos en ela. Simplemente aclararlle que nós non lle preguntamos nada a un diputado do PSOE. Preguntámoslle a un señor que en moitos papeles aparece firmando como director de fondos europeos. Esa era a intención, en cuyo caso, como por unanimidade de todos os grupos aprobou eso, e dado que ustedes ahora son goberno, espero que, dado que non contestaron, leven a bon porto e nos podan explicar en futuros plenos a situación desto. Gracias. Non se preocupe que nós actuaremos. Nada máis. Sí, que é a pregunta 40.458. Ben, no día de onte, despois de 3 semanas dende que se registrara a moción de censura contra o Goberno provincial do Partido Popular, por fin dabas a coñecer en rolda de prensa o que será o futuro goberno desta institución. Durante estas semanas, os representantes do Bloque Nacionalista Galego manifestaron en innumerables ocasións que non aceptarían a ningún imputado na Xunta de Goberno, incluso o portavoz nacional da formación, o nacionalista Xavier Vence, na propia capitalidade, declarou públicamente o mesmo dicindo que o BNG cumpriría nesta institución co seu código ético. Despois desas semanas de incerteza, hoxe xa é público cal será a Xunta de Goberno, trasladámoslle a seguinte pregunta: que tipo de imputacións veta o Bloque Nacionalista Galego permitindo que uns formen parte da Xunta de Goberno e outros non, para que me responda calquera dos dous representantes da formación? Ben, aínda que esta pregunta creo que foi formulada hoxe, me parece, non está regulamentariamente formulada, si ya vamos a contestar. Tampouco vou a entrar no que é a fiscalización dun goberno que é a través de rogos, a través de preguntas, a través de mocións, para fiscalizar o que é o goberno, aínda que é unha pregunta con claras connotacións políticas que máis ben vai dirixida a un grupo político que a un grupo de goberno, pois voulle responder que a conformación da actual Xunta de Goberno da Deputación de Lugo fíxose de acordo cos preceptos legais e normativos preceptivos ao respecto. Hai unha segunda pregunta? Hai repregunta?
Mire, aínda que haxa determinadas valoracións que vou omitir facer unha interpretación porque me parece un insulto aos cidadáns desta provincia, voulle repetir a mesma pregunta despois do espectáculo lamentable que se deu durante 3 semanas en donde vostedes, membros do Bloque Nacionalista Galego, aludían precisamente a ese problema de poder cumplir un pacto que descoñecemos tanto o Partido Popular como o resto dos veciños desta provincia, pero que sí era coñecido é que un dos escollos, creo que hasta empregaban vostedes ese mismo término, que había que salvar era a eliminación de persoas que estaban baixo a situación procesal de imputación, vaya por diante que o máximo respeto por parte do Partido Popular a esas persoas, son vostedes os que teñen precisamente o concepto criminalizado de imputacións. Queremos saber cal era o requisito que tiña que reunir os 3 imputados que teñamos coñecemento que existían entre os deputados cos que se iba a facer goberno para poder vetar a uns sí e a outros non. A marxen de formalidades que entendo que cumplirían e non procede o análisis agora, a pregunta é o suficientemente clara como si ten vontade de contestarme para que o faga. Se non quere contestarme, indudablemente seguiremoslle preguntando. Como a pregunta é a respecto da conformación da Xunta de Goberno, o suxeto é a Xunta de Goberno, non? Se tenen vostedes algunha dúbida ao respecto da súa legalidade, faigan o correspondente recurso ou reclamación como legitimamente lles corresponde como membros da oposición. O que ten vostedes é dúda da contestación porque non sabe que decir. Bueno, se non hai máis, levantamos a sesión.